Boa tarde. Reanudamos a sesión. Continuamos co punto terceiro. Mocións. Debate xora do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Mercedes Queixas, sobre a política de normalización lingüística da Xunta de Galicia e os resultados do programa 151A de fomento da lingua galega desde 2009. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Socialista para formular a moción. Ten a palabra a señora Queixas. Obrigada, presidente. Moi boa tarde. Señorías, a confianza dos galegos e das galegas é quen me trouxo até esta Cámara. Confeso que cada vez que tomo a palabra nesta Cámara teño presente que ese escano e esta tribuna é un préstamo xeneroso que me fai a sociedade galega. Un préstamo a cambio dunha condición que ten que ser compromiso. Traer aquí a voz do pobo e loitar por ela coa arma máis poderosa que é o amor ao país. Nestes case 6 anos como deputada do BNG, boa parte das miñas intervencións, moitos de vostedes darán fe disto, centráronse na nosa lingua, demostrando con datos empíricos o retroceso do galego ao longo dos últimos 16 anos e formulando sempre propostas alternativas desde o BNG para reverter unha situación que xa ninguén dubida en cualificar de emerxencia lingüística. Neste tempo, tamén saberán, todas as propostas a favor do galego que defendemos desde o BNG, que non son propostas exclusivas do BNG, sino que son precisamente a traslación da voz desa inmensa maioría social que así as traslada, atoparon sempre aquí co muro infranqueável do non polo non ao galego. E o Diario de Sesións non me permitirá mentir. Vostedes, como deputados e deputadas do Partido Popular, escolleron virarlle as costas á lingua e virarlle as costas ao pobo que os escolleu para os seus representantes nesta Cámara. Escolleron defender o partido, un partido popular que está cómodo vendo como ao cabo de 16 anos o galego segue indo a menos e aplaudiron o éxito desta política lingüística do seu partido. Por primeira vez na historia dunha lingua milenaria como é o galego, non é a lingua maioritaria de Galiza e o galego é a única lingua do Estado que perde falantes. Por iso hoxe quero preguntarlle, señorías do Partido Popular, se vostedes aproban realmente esta política lingüística do seu partido e se están cómodos aínda defendéndoa. Pregúntolles até onde ten que chegar a desaparecer o galego socialmente para comezar realmente a alzar a voz e pregúntolles até cando van seguir fallándolle a confianza que os galegos e as galegas depositaron en vostedes para seren neste Parlamento os seus representantes. Recoñezo que estes días preparando esta intervención fíxenme dúas preguntas. A primeira é se pagará a pena que eu volva hoxe aquí a repetir a restra de datos, de informes académicos, dos incumprimentos reiterados do Goberno do Partido Popular sobre a Lei de Normalización, sobre o Plan Xeral de Normalización, se é necesario volver traer aquí o clamor social que reiteradamente o pobo galego dixo alto e claro nas rúas, manifestándose, por suposto, lexítima e democráticamente, que queren que o Partido Popular rectifique a súa política lingüística que deixou definitivamente o galego en mínimos históricos e con un futuro máis que incerto e condicionado. E, en segundo lugar, tamén me preguntei se volverían outra vez a esconderse as señorías do Partido Popular nese non polo non. Se repetirán outra vez a mesma ladaíña de cada intervención que coincide ademais coa que aínda repetiu o conselleiro de Lingua no pleno anterior na interpelación que lle fixemos e que dá pé a esta moción. Que si a imposición, que si o bilingüismo armónico, que si o bipartito, que si o PP gañou as eleccións por maioría absoluta e pode facer o que lle pete, que si hai bos galegos e malos galegos que se manifestan en contra da política lingüística do PP neses manifestódromos, como
dixo o conselleiro de Lingua aquí, que se a culpa é do BNG ou do cha-cha-cha. Van continuar na mesma liña? Eu pregúntolles directamente hoxe. Van repetir o mesmo discurso trampeiro de sempre ou van comezar a actuar como representantes do pobo que lle piden que miren polo galego? A mala saúde do galego está máis que diagnosticada, pero hai unha boa nova e é que hai remedio, que hai cura. E aínda hai outra boa nova e é que todos e todas nós somos parte desa recuperación. Só compre poñernos a actuar xa. E se foi quen de conseguilo Rosalía de Castro levantando todo un movimento como foi o Rexurdimento no século XIX, como non imos ser capaces nós? E se foi quen aínda de volver facelo Castelao e Otero Pedrallo levantando un segundo renacemento lingüístico e cultural nos anos 20 do século XX, como non imos poder facelo nós hoxe en día? Podemos facelo e, ademais, debemos facelo porque o debemos aos galegos, os que estiveron antes que a nós abríndonos o camiño da defensa e da dignidade da nosa lingua e do noso pobo e porque temos que ser nós os referentes positivos que queden para os que han de vir. Teñamos isto sempre presente. As nosas decisións hoxe aquí, dende a responsabilidade e o compromiso co país, teñen que ser semente de futuro para Galiza e teñen que ser semente de vencer. E este camiño de futuro é o que queremos trazar con estas 4 propostas que formulamos para votación nesta moción. A primeira, ampliar progresivamente o orzamento da Xunta de Galiza para reforzar unha política lingüística centrada na recuperación e na normalización da nosa lingua. A segunda, derrogar o decreto da vergoña e sustituílo por outra normativa que de verdade garanta a aprendizaxe do galego como lingua vehicular no ensino. Teñen que cesar xa na exclusión, na marxinación e na discriminación do galego no conxunto da sociedade, pero nomeadamente comezando pola educación. En terceiro lugar, desenvolver de xeito prioritario e inmediato unha razón inmensa de medidas que aínda están vixentes no Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Claro que necesitamos actualizar un plan que ten máis de 20 anos, pero temos un montón de medidas que están agardando por un goberno que sexa valente, que sexa comprometido coa lingua e co país e que as poña en marcha. E, en cuarto lugar, iniciar os traballos dunha nova lei de normalización lingüística, porque a que temos de 1983 está claro que é un traxe que non nos vale, porque non se adecúa nin á situación lingüística, nin á situación social que temos hoxe en día en Galiza. Eu insisto, reitero, señorías do Partido Popular e o conxunto da Cámara, as nosas decisións hoxe construen a memoria colectiva do país do futuro. Temos que tomar decisións responsáveis e temos que colocarnos ao lado do galego, a favor do galego, e temos que tentar asegurar un futuro pleno e vivo para a nosa lingua propia, porque efectivamente a lingua é de todos e de todas e a lingua únenos. Por iso hoxe quero facerlles un convite ao conxunto dos deputados e deputadas desta Cámara, un convite a pensar a quen os une o galego. Se cadra ao aloumiño da súa nai, a retranca do seu pai, a primeira copla que lle cantaba a súa avoa, a esa amiga que sempre escoita, ainda que está obrigada a vivir a miles de kilómetros de aquí, a conversa co teu compañeiro de escano e de militancia, a primeira palabra que empezou a dicir a túa filla, ou o amor da túa vida, por exemplo. Son moitos os lazos de unión e de amor que todos e todas temos co galego e que tamén eu teño co galego. E hoxe quero representalo en algo material, nesta cunca. Esta cunca ten máis de 200 anos até onde a min me alcanza a miña memoria visual e cognoscitiva. Esta cunca estaba na casa da miña bisavoa materna, Carmela. Cando ela faltou e se pechou a casa, o seu fillo Pepe, o meu avó paterno, quixo levala para a súa casa como guardador dunha parte daquela memoria familiar. Cando faltou o avó e faltou a avoa Mercedes, miña nai foi quen recolleu o legado, quen a gardou e quen a protexeu. Decidiu que o mellor era colocala no chineiro da cociña na parte alta detrás dunha porta con un cristal para poder ver, pero sen tocar. Finalmente, non sin traballo, con benzina.
Convencina e agora, cando eu vou a esta casa, esta é a miña cunca do almorzo. O galego é para min como esta cunca, un legado con memoria persoal, biográfica, familiar, emocional, mas tamén colectiva, unha memoria que coidar, unha memoria que protexer, pero iso sí, usándoa, facendo parte dela, non contemplándoa nunha vitrina, nin deixándoa roubada nun escenario de cartón pedra. A lingua pode significar algo parecido ou moi diferente para cada un de vostedes. Poden chegar a vivir nela de maneiras moi diferentes, todas válidas. O que nós lle pedimos desde o BNG con esta moción é que nos una a lingua a todos desde un eixo común, a firme vontade de ser parte da súa recuperación, de darlle unha vida nova e un futuro pleno. Gracias. Nada hai máis revolucionario que quererse ben e querérmonos desde o orgullo do que somos como pobo, co galego como principal razón de ser. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Longueira. Gracias, presidente. Boa tarde. Bueno, creo que, claro, como vimos a falar disto tantas veces, hoxe a señora Queixas tirou do afecto e a min tócame tirar da ironía, porque é moi difícil afrontar este tema do galego que iba a decir día tras día, pero cada 15 días vimos aquí a falar sobre isto. E hai unha pintada na rúa Ribadavia de Bos Aires, nunha parada de bus, case unha pintada icónica que está chea dese humor argentino tan real como hiriente, que di: a vida non é como 111, a vida pasa. Pois iso é o que pasa co galego, que non é como a vida, é case como 111, que non pasa absolutamente nada. E desde fai 2 anos, eu non tuve o honor de estar aquí antes, case non chego a estar aquí agora tampouco, pero desde fai 2 anos levamos trendo aquí día tras día, a veces aquí o señor que está ali facía un requiebro e aprobaba algo, pero despois aquilo non va para diante, e así levamos 2 anos, con un problema aquí encallado e que non somos capaces de solventar, desde que aquela enquisa tan do IGE, desaparecido en combate, nos puxo a realidade, unha realidade que todos coñecíamos, por certo. Aquela enquisa foi demoledora, fai ano e medio, pero xa o sabíamos, quero dicir, é unha caída libre. No caso do galego, hai caída tamén nas outras linguas cooficiais, tamén o sabemos, pero a do galego era absolutamente destrozada, e o que era peor, que estando en caída libre non hai nada que a poda frear, non? E os resultados, pois, como xa se dixo aquí, para non andar repetindo datos que todos sabemos, pero os fogares galegos falantes caeron do 35% ao 17%, mentras medraban os castelán falantes, que está moi ben que a xente fale castelán, pero quero decir, o que estamos aquí hoxe é a cuidar dese patrimonio único e intransferible que é a lingua, non? E dicía que foi unha caída que foi avisada, pero a cousa é que isto vai cara abaixo e sen rodas, que as culturas cooficiais deste país precisan ser cuidadas e atendidas, porque nesto vanos a identidade, o noso feito diferencial, que, como decía Soane, queremos encher o mundo coa nosa diferencia, queremos ter máis valor engadido con a nosa propia lingua, que para solucionar o problema hai que poñerlle remedio todos os días, e non nin o día de Rosalía, nin o día do patrón, nin o 17 de maio, que Castelao e Rosalía son algo máis que rostros punquis nas camisetas que escollen os peregrinos, e que se para nós é identidade, a nós nos sirve que para o Partido Popular seña economía. Un ten os sentimentos que ten, pero tamén a ciencia é o que nos leva a ser obxectivos. Entón, volto a repetir, se vostedes non son capaces de entender que é unha identidade o que nos fai diferentes, poden entender perfectamente que é economía. E desde o Partido Socialista, sabendo que isto para algúns é corazón, identidade, e que para outros pode ser economía, puxémonos ao dispor da Consellería de Cultura, como saben, coa intención de aportar e dar un pulo
a estas enquisas do IGE, participamos nas comisións multidisciplinares, promovendo iniciativas como os outros grupos que levaban o galego a ser lingua cooficial no Parlamento Europeo, promovendo iniciativas que potencien e leven un proxecto común ás fundacións e ás institucións galegas que cuidan e protexen a cultura galega, promovendo iniciativas que potencien o Consello da Cultura Galega e, por ende, a lingua, por certo, institución que vostedes digan o que digan, non respetan, pedindo en reiteradas ocasións que desenvolvan a Lei Paz Andrade non como unha situación de estado de ánimo, que prácticamente é o que está agora, senón que veña dotada de orzamentos e que con obxectivos concretos. E eu só me queda decir que, bueno, non sei se alguén ten algunha idea máis que desde o Poder Legislativo e desde a oposición que o conforma poidamos levarlo a cabo, pois que levante a man. Porque, como xa saben, percorrimos as rúas, levantamos bandeiras, fixeron milleiros de persoas de diferente cor política. Ni siquiera sabemos, hasta poden que sejamos os votantes que estén ali, pero vemos que non sacada ninguna solución. Eu creo que vostedes deben ter a conta botada no senso de que este problema que crearon detrás de unha bandeira no ano 2009 xa tivo que morrer, pero vostedes seguen arrastrando este problema con un cadáver, danlle fólegos, pero eu creo que non dá máis de sí, que eu creo que xa chegaron a exprimir todo o que dá, non? E se non fose porque desde a política hai que albergar sempre a esperanza de convencer, este paripé que estamos a facer aquí é absurdo, absolutamente absurdo. Entonces, eu creo que é mellor, como decía ao inicio, tómeno como un problema científico. Levan 16 anos ensaiando a mesma política e non dá resultado. Levan 16 anos propiciando que haxa unha caída libre e non dá resultado. Así que eu entendo que non queran facer súas as políticas que se aprobaron co goberno de Emilio Pérez Touriño, pero é que se non o queren facer, pois me van a perdonar, chao amiguis, o sea, non hai nada máis que facer, porque isto non ten solución, nen teñen vostedes unha rede para sostelo. Nesta moción propóñense medidas que andan na cabeza de todos aqueles que están no ensino, no eido da cultura, e mesmo en milleiros de persoas, como decía antes, que nunca viron un problema en ter unha lingua propia, na que posiblemente foron criados en maior ou menor medida que recoñecen como parte do que son. Pero acaso que vostedes contraveñen ademais a Carta Europea das Linguas Regionais e Minoritarias? Isto é importante porque un tratado aprobado polo Consello de Europa en 1992. O obxectivo, protexer e promover as linguas regionais ou minoritarias como parte do patrimonio cultural europeo. Non é un tratado da Unión Europea, senón o Consello de Europa, unha organización distinta que está centrada en dereitos humanos e democracia. E me van a permitir, para que quede constancia, o que están vostedes pervertindo coa inacción ou a mala acción sobre a xestión da lingua galega. Hai uns principios xerais: recoñecer as linguas minoritarias como expresión da riqueza cultural, respectar a súa área xeográfica tradicional, fomentar o seu uso na vida pública e privada, promover a ensinanza e aprendizaxe, facilitar medios de comunicación na lingua, eliminar obstáculos ou discriminación. E despois medidas concretas en educación, ensino en e da lingua minoritaria en distintos niveis, formación do profesorado, en xustiza, posibilidade de usar a lingua nos tribunais, administración pública, uso da lingua en relacións coa administración, medios de comunicación, promoción de radio e televisión da lingua. Aquí vamos de campeóns. Aproveito para mandar un saúdo aos Venres Negros e a Defende a Galega por todo o que está a acontecer no ámbito da televisión pública galega. En cultura, apoio a creación cultural. Me van a permitir, non é a primeira vez que escoito ao presidente desta Cámara decir que pide rebais aos artistas cada vez que se compra unha obra de arte. E despois está a vida económica e social, o uso da lingua en servizos públicos e privados. Entón, o galego xunto co catalán e o éuscaro está incluído nesta Carta Europea. E o que implica é que o Estado español asumiu nos Estados españoles, se asumiron en algúns terrenos, pero claro, o ensino é suficiente en galego no uso da administración, por suposto, na presenza dos medios públicos. E aí estamos a ver se utilizamos na xustiza. Así que
Eu non sei, señores, ata onde podemos... Eu creo que ata aquí podo ler, non sei se podemos facer algo máis sobre isto. Todo que está aquí está nas súas mans, evidentemente, non nas nosas. Nas nosas está ofrecerlle o seu apoio, como se lle ofreceu desde o Partido Socialista. Nas nosas está convocar as manifestacións que acontecen cada 2x3 nas rúas destas cidades, pero hoxe vimos que vostedes practican o que xa dixen antes dese materialismo que nos reconcome, que nos leva sempre a situacións límites, pero nunca nos deixa expandir en aquilo que nos fai máis grandes aos seres humanos, que é na cultura e na educación. E eu non sei como, sinceramente, non sei como acabaremos, porque non podemos facer nada máis unha parte dos que estamos aquí. Seguramente vostedes saberán que momentos teñen para acabar con esta política de defenestración, seguramente vostedes saberán cando teñen a posibilidade de quitar esa bandeira e poñer a outra. Benvido seña que poñan a bandeira da progresión na lingua galega. O que sea que este paso seguramente hasta podemos encontrar que sea, non sei, Julio Iglesias o patrono da terra, porque evidentemente xa fixo un canto a Galicia, a vostedes lles parece maravilloso, porque tomaron evidentemente a cultura como parte do folclore. E iso, sinceramente, non é outra cousa que ser reduccionistas. Moitísimas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Ferro. Moitas gracias, presidente. Boa tarde, señorías. Falamos hoxe, unha vez máis, da lingua galega. E facelo hoxe é tamén unha forma de homenaxear a Rosalía. E cando falamos da lingua non falamos dun asunto menor nin dunha cuestión sectorial. Falamos dun dos piares da nosa identidade como pobo. Por iso quero comezar deixando algo claro. Para o Grupo Popular, a lingua galega non é un instrumento político, é un patrimonio común. Non pertence a ningunha forza, nin a unha ideoloxía, nin a unha xeración concreta, senón que pertence a toda Galicia. Escoitando as súas intervencións, dá a impresión de que Galicia vive nunha situación de conflito permanente coa súa lingua, pero a realidade social é distinta. E por iso quero formularlles unha pregunta moi concreta. Consideran vostedes que o equilibrio institucional, a estabilidade educativa e o respeto á liberdade das familias son un retroceso democrático? Porque iso é onde está a cuestión. Falan de emerxencia, de retroceso, de ruptura histórica, pero a pregunta que facemos e que nos debemos facer é moi sinxela. Está hoxe o galego prohibido? Non nos enteramos ou está excluído das aulas ou da administración ou dos medios públicos? A resposta é que non, claramente. O galego é oficial, está protegido polo Estatuto, está presente no ensino, está vivo na cultura, está respaldado por políticas públicas que, ademais, incrementaron o seu financiamento nos últimos anos. Entonces, cal é o verdadeiro problema? O verdadeiro debate non é lingua sí ou lingua non, porque todos os que estamos aquí estamos de acordo en que lingua sí. E eu concordo con vostede, señora Queixas, na reflexión que fixo sobre a súa cunca. Nós tamén creemos que o galego é memoria e que o galego o importante é que se fale e non asustar a xente para que o fale. Pero o verdadeiro debate, como decía, non é lingua sí ou lingua non, sino imposición ou convivencia. E nós, pola nosa parte, témolo claro. Non vamos participar nun modelo que entenda a identidade como uniformidade. Non imos aceptar que se presente como conflito que é convivencia. Non podemos asumir que defender o equilibrio sea
traicionar a lingua. Defender un equilibrio nunca pode ser traizoar a lingua, porque Galicia non precisa dunha lingua de partido, precisa dunha lingua de todos. E o galego non vai ser máis forte porque se impoña, senón porque siga sendo libre. O desacordo... A convivencia lingüística non é unha anomalía, señorías, é unha realidade consolidada. E é, ademais, unha expresión de madurez democrática. Piden triplicar o orzamento, como se a Xunta estivese desentendida da lingua, mirando ou facendo outras cousas. E saben perfectamente que non é certo. Nos últimos anos, o Goberno galego incrementou de maneira sostida os recursos de política lingüística. Nestes 2 últimos anos, incrementáronse nun 18%. E fíxose con planificación e con rigor. Invístese máis na creación audiovisual en galego, na presenza digital, no apoio á edición e á cultura, e en programas que favorecen a transmisión interxeracional. Porque sabemos que o futuro do galego non se mide só nas aulas, senón tamén nas redes, nas pantallas, e nas empresas e na cultura contemporánea. Sei que o punto central desta moción é a derrogación do decreto 79/2010. E aquí quero ser moi claro. O equilibrio nunca é unha renuncia, é unha decisión consciente da Galicia que nós queremos. Garantir que todos os alumnos galegos dominen plenamente as 2 linguas oficiais. É unha obriga estatutaria e, ademais, unha responsabilidade política. Non podemos converter a escola nun espazo de experimentación ideolóxica. A escola debe ser un lugar de formación, sí, de cohesión e de liberdade, porque Galicia, señorías, é bilingüe. Oxalá consigamos que sea trilingüe. Esa realidade non debe ser, polo tanto, combatida, senón ordenada, con sentido común. Permítame unha reflexión que vai máis alá do debate técnico. Se unha política xera conflito permanente, algo falla. Se divide a sociedade e se impón en vez de convencer, algo falla. Galicia hoxe non vive unha fractura lingüística, vive nun marco de estabilidade e iso tamén é resultado de boas políticas. A lingua galega fortalécese cando se asocia ao prestixio e á modernidade, á cultura e á utilidade. Falaban da Lei de Normalización Lingüística do ano 1983, unha lei froito dun gran acordo, e os grandes acordos construense con vocación integradora. Non sei se a nova lei anunciada pola ministra Montero para promover e difundir a fala andaluza terá a mesma vontade real de política lingüística, pero penso que non vai ser así, señorías do PSOE, porque co tempo que vostedes gobernaron ali, permítanme que vexa este anuncio coa cautela debida. Nós estamos sempre dispostos a dialogar, sobre todo, sempre. Pero non podemos aceptar reformas que alteren o equilibrio institucional nin que rompan o marco de cooficialidade que garante o noso estatuto. As leis fundamentais da nosa autonomía non poden estar sometidas a vaivéns ideolóxicos. A lingua, como saben, atravesou séculos de dificultades, ben recordado por vostede, señora Queixas, tamén. Sobreviviu sen poder político propio, sen que Galicia fose nacionalidade histórica, sen recoñecemento institucional e, en moitos momentos, sen protección legal. E sobreviviu porque estaba no pobo, na familia, na cultura, na fe tamén, e na vida cotiá. Hoxe Galicia é unha autonomía consolidada. Ten estatuto, ten institucións e ten unha lingua recoñecida como propia e oficial. A nosa responsabilidade histórica non é tensar esa realidade, é coidala. Non é dividir os galegos en función da lingua que empregan, é garantir que todos se sintan parte deste mesmo proxecto común. A verdadeira fortaleza dunha lingua non reside na imposición, senón na adhesión libre da sociedade. E a verdadeira madurez dun país mídese pola súa capacidade de convivir sen excluir. Galicia é máis forte cando a súa lingua une e non separa, cando promove sen impor e cando actúa con serenidade e non con dramatismo. Por responsabilidade, co pasado que herdamos e co futuro que debemos legar, o noso compromiso é claro, señorías. Defenderemos sempre
a nosa lingua, defenderemos sempre o galego, pero defenderémolo dende a liberdade, dende o equilibrio e dende a convivencia, porque a lingua galega non é patrimonio de un tempo nin de ningún partido, é legado común e é unha tarefa compartida por todos. Mais nada e moitas gracias. Gracias. Grupo autor da moción, señora Queixas. Obrigada, presidente. En primeiro lugar, entendo que van votar a favor o Grupo Socialista, en que non o dixo explícitamente, pero dedúcese da intervención, e tamén quero facer explícito que aceptamos a emenda de engádega que presentaron. E en relación ao portavoz do Partido Popular, o señor Ferro, pois eu teño que recoñecer que sempre pensaba que podía haber algunha posibilidade de comezaren a actuar como representantes do pobo, e vexo que non, que siguen instalados no non polo non o galego, que non mudou nada, que van votar en contra das propostas do BNG, e ademais é que ni siquiera se molestaron en presentar unha emenda ou en buscar a forma de achegarse con algunha transacción. Non hai vontade de consenso, non hai vontade de diálogo e non hai vontade de acordo. Están pechados en banda na súa política de exclusión do galego da sociedade. Menuda homenaxe a Rosalía, como vostede empezou aquí falando hoxe. Ben, falou vostede de bilingüismo e eu só quero traer aquí unhas palabras do recentemente falecido profesor Alonso Montero, a quen por suposto mandamos outra vez un saúdo á familia e a amizades, e o profesor Alonso Montero dicía: o bilingüismo mata a lingua con menos poder. Nada máis ha caído a este momento. Falou vostede de liberdade cando o seu partido ten preso desde o Goberno da Xunta de Galiza o galego na escola. Como pode dicir que non está prohibido se o decreto proíbe impartir en galego nunha lingua diferente do castelán? Non, perdón, proíbe impartir en galego, porque en inglés sí que se pode. Non hai equilibrio, non, está a balanza bastante escorada. Proíbe impartir en galego, en inglés sí, matemáticas, física, química e tecnoloxía. Leo o decreto, por favor, porque eu teño bastante lido. Está prohibido o galego na escola como estaba nos mellores tempos do seu compañeiro de militancia, o señor Fraga Iribarne, aquel ministro da dictadura que hoxe parece que foi un aperturista, como decía a outra portavoz do Partido Popular. Fala vostede de imposición. Señor Ferro, como se pode impoñer unha lingua minorizada que perde falantes día tras día? Como se pode seguir sostendo iso? E fala vostede de equilibrio. Equilibrio, que equilibrio? Cando negan a posibilidade de aprender en galego, pero non en inglés, e cando un de cada 3 menores de 16 anos recoñecen que non teñen competencia para teren unha vida normal de comunicación en galego. Que clase de equilibrio é ese? Eu creo que era mellor ser honestos e vostede aquí defender o que é a ideoloxía do Partido Popular, do seu partido, é a ideoloxía da discriminación do galego e a apoloxía da ignorancia. É así, deféndano e non se escondan, porque é a reproducción da política lingüística actual. Pero, bueno, é igual. Eu teñolles unha moi mala noticia, que é que os galegos non llo van permitir, non van seguir por aí, porque saben que o galego non é ningún problema, que o problema para o galego é o Partido Popular. E aí fora hai unha sociedade que xa reaccionou, que fai que o galego avance na música, na literatura, no teatro, nas redes sociais, nas canles digitais, no deporte, etcétera, etcétera. Hai unha infancia que xa se declara membros do Club Vitamina G, convido a que o sigan nas redes sociais, ou unha mocidade que nos contaxe alegría e esperanza coa lingua, con esa declaración firme de aquí tamén se fala. Hai unha sociedade que socializa, ri,
baila e canta ao redor da música e do baile tradicional galegos, que celebra outra vez volcada nas rúas como no día de onte o 23F como o día de Rosalía, ou que premia os novos talentos de comunicación en galego como é, por exemplo, o certame das youtubeiras. Porque, como dixo Castelao, porque para nós Castelao segue plenamente vixente no ano 2026, aínda que xa rematase o ano oficial solo do Partido Popular, a tradición non é a historia, a tradición é a modernidade e revélase no idioma. Como se revelou Rosalía, sendo a primeira autora monolingüe nun tempo en que tiña absolutamente todo en contra. Fixo, tecendo soia, a súa tea, mais sen renunciar nunca á liberdade e á defensa da lingua. E hoxe somos, afortunadamente, moitísimas máis as que tecemos a rede social arredor dun futuro en liberdade para o galego. Remato, presidente. O pobo galego construíu unha lingua inmortal para unirnos como pobo e seguirá a unirnos na lingua a todos, a todas, menos as que non a queren, as que a proíban e as que lle neguen o futuro. O pobo galego, non teña ningunha dúbida, señorías, torceu o goberno do Partido Popular e volverá a facelo. Altri non, galego sí. Gracias. Moción do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Silvia Longueira, sobre a planificación dos vindeiros 10 anos que leva a cabo a Xunta de Galicia en materia de cuidados e servicios sociais. Hai unha emenda do Grupo Parlamentario Popular e outra emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a moción ten a palabra a señora Longueira. Gracias. E un saúdo ao rapazada que está por aí arriba, que non sei de que coles serán, pero hola a todos. Creo que son do corazón, son do... Perdón, pois... Penso, que non estábamos dicindo, non pude, pois estábamos co debate, pero penso que son os alumnos plurilingües do terceiro curso plurilingüe do Sagrado Corazón de Ferrol. É así? Bueno, pois benvidos ao Parlamento. Ben, pois, con motivo da anterior interpelación que trouxemos a este pleno, ten lugar aquí esta moción, que ten obxectivos moi claros. Pautas para arranxar de xeito riguroso ou encamiñar de xeito riguroso o debir dos servizos sociais en Galicia, de maneira que non só estemos a traballar no presente inmediato, senón tamén na realidade inédita que dentro de 15 anos vai ter que xestionar Galicia, e garantir un sistema financeiro que poida dar resposta á demanda dun futuro onde as persoas acadarán maior longevidade. E isto non é unha ocurrencia, é algo que se está facendo na Unión Europea, no que se dá en chamar a Asociación Europea para a Innovación do Envellecemento Activo e Saudável, que promove innovación en saúde, tecnoloxías digitais, asistencia a modelos de vida saudables para persoas maiores e que buscan mellorar a calidade de vida, sostibilidade dos sistemas sociais e competitividade do mercado europeo de innovacións en envellecemento. Tamén está a deseñar unha estrategia de equidade interxeneracional que reforza o diálogo e os mecanismos sociais e é un pilar europeo dos servicios sociais que inclúe principios para asegurar ingresos dignos, pensións xustas e dereitos sociais para as persoas na terceira idade. Estas políticas non son puntuais e son parte dunha estrategia e unha planificación a longo prazo cara 2050 e máis alá. E aí o primeiro punto da nosa moción, que o que xa trouxemos aquí, non sei cantas veces, pero moitas, que é elaborar e presentar no prazo de 12 meses un plan estratégico galego de política social 2026-2036, con especial foco no envellecemento da poboación que inclúa diagnóstico demográfico, proxeccións e necesidades de cuidados ata 2036, memoria económica plurianual con financiamento garantido e sistema público de avaliación anual con comparecencia neste Parlamento.
E isto é porque Europa está a desenvolver, entre outras cousas, para que, xa sei que aquí todos somos pioneiros e isto é unha forma de ir avanzando, o que se espera que seña, bueno, pois as políticas nacionais dos países europeos nos próximos anos. Un envellecemento saudable, os sistemas de saúde máis equitativos, crear ambientes amigables, reequipar os roles sociais, combatir o edadismo, favorecer políticas de inclusión. E quero facer aquí un chamamento ao que lle escribiron outro día a señora conselleira, porque eu creo que lle escribiron, non creo que ninguén diga isto así se non o pensou, que acusounos de practicar o edadismo. Eu creo que se equivocaba, debía de estar falando por teléfono a quen lle dixo, que alguén lle diga ao asesor que estamos errados, que ese non é o concepto, estamos falando de todo o contrario. Estamos falando do que se chama agora a economía plateada, que nuns casos é economía e outros en Galicia é supervivencia. Pois esa economía plateada que considera as persoas maiores como un motor económico, pero que vai a ter lugar en Galicia, que van a ocurrir esas dúas corrientes. Vai haber xente que non ten que saber facer coa súa vida e vai haber outra que teña unha vida máis arranxada. E aí é onde entra ese plan estratégico que le vamos reclamando, que está dentro da Lei de Servicios Sociales de Galicia, que nunca se fixo e que, por lo tanto, se incumple a Lei de Servicios Sociais de Galicia aprobada neste Parlamento. Decía que moitos países e institucións europeas fomentan estes sectores específicos para as persoas maiores e isto ten que ver tamén co que propoñemos nos puntos 4 e 5, que é desenvolver o plan galego contra a soidade non desexada para as persoas maiores, coordinado con concellos, co terceiro sector e con indicadores específicos de impacto e evaluación anual, e garantir a equidade territorial nos servicios sociais mediante implantación de unidades móviles de atención sociosanitaria no rural, rede comarcal de centros de día e programas de transporte adaptado en concellos rurais. Insisto, nada que hoxe non se este planificando de cara a 2050 pola Unión Europea para os distintos territorios, comarcas, rexións da propia Unión Europea. Países como Dinamarca, por exemplo, aproban un aumento progresivo da idade legal de xubilación para quen estime oportuno ata os 70 anos de cara ao 2040 e que está vencellada, evidentemente, a esperanza de vida para a sostibilidade do sistema de pensións. Outros, como Alemania, Italia ou Grecia, adaptan idades de retiro e introducen mecanismos automáticos para responder ao incremento da esperanza de vida e, ademais, organismos internacionais como a OCDE recomendan políticas combinadas de inmigración regular, actividade laboral prolongada e formación continua para manter unha forza de traballo sostible. Para isto hai programas de envellecemento activo, que é verdade que os poñen en práctica en algúns concellos en Galicia, concellos do Partido Socialista, evidentemente, pero que non deixan de ser puntuais e non estructurais, como debería de estarse facendo nestes momentos. Envellecemento digital, con unha formación para solventar esas brechas tecnolóxicas, e plans locais e regionais para promover comunidades amigables, que é o que nós viríamos a falar aquí desa soidade non desexada que campa por súa ausencia en toda Galicia e estamos deixando, non solamente estamos deixando sós as persoas maiores, senón que se estamos deixando sen medios de comunicación. Concellos de Galicia, onde leva anos sin que pase un solo autobús que poida levar as persoas desde unha poboación pequena hasta a vila de referencia máis perto da mesma, que apenas está a 10 ou 15 kilómetros, pero que eso xa non existe. Por suposto que a atención sanitaria e cuidados a longo prazo e integración de modelos de atención continuada que conectan hospital, atención primaria e cuidados no fogar. Entendo que é prácticamente imposible, dado como estamos tamén en atención primaria, pero traio aquí porque isto non deixa de ser parte desa estrategia europea que nós, polo que seña, nin siquiera a día de hoxe temos en conta un plan estratégico para os nosos servicios sociais. E de aí surden o que dicimos nos puntos 2 e 3, aprobar o plan de choque para a reducción das listas de espera en dependencia, que, claro, a día de hoxe vostedes o arranxan con unha unificación de procesos, pero que non é nin é válido de momento, nin dá bons resultados de momento, e o que está facendo é retirar dereitos a cambio de bonos. É dicir, isto non é o camiño que preconizaba a Lei de Dependencia aprobada por un goberno socialista fai xa 18 anos, co cual non sei como saldrá dos tribunais este recurso, pero en calquera caso xa lles digo que non é o que están a facer o que se
bon é o que se exixe desde a Lei de Dependencia, que é dar dereitos ás persoas maiores que teñen esa necesidade e que o Estado ten a obriga de facilitarlo. E, por último, reforzar estruturalmente o servicio de axuda no fogar con un incremento sostible da achega autonómica aos concellos, establecendo un financiamento finalista estable e impulso a profesionalización e mellora nas condicións laborais das traballadores do sector. Todo isto, eu xa sei que me van a vir despois cos fondos do Estado, pero todo isto, señoras e señores, ten que facerse con un plan estratégico e con cuantías que despois, se non son finalistas, nos atopamos que estamos facendo, pois eso, un xogo de cartas, traspasando diñeiros da dependencia aos cartos que se hai que dar a través dos bonos que vostedes encontraron esa nova vía de facer pseudodependencia. E isto é precisamente con un plan estratégico o que se trata de erradicar. Por outra parte, falábamos tamén de rexeitar estereotipos negativos sobre a idea de promover o que decíamos antes, unha visión positiva do envellecemento como oportunidade, con programas de sensibilización, formación para medios e profesionais, políticas educativas sobre solidariedade interxeneracional, fomento de roles activos das persoas maiores na sociedade e con isto nos levaría ao punto 6 e 7, que é aprobar un plan de accesibilidade e adaptación de vivendas co objetivo de adaptar 100.000 fogares en 10 anos mediante axudas simplificadas e convenios coas comunidades de propietarios e incrementar progresivamente o investimento en políticas de cuidados para acadar o ano 2036 un mínimo do 2,5% do Produto Interior Bruto galego, garantindo financiamento suficiente e sostible a unha perspectiva a longo plazo. Isto, nós falamos en comenzar este plan estratégico, evidentemente, que xa sabemos o resultado que vai dar, pero que o que hai que facer é encamiñar esas políticas de cara ao 2050, cando sabemos que Galicia en 10, 15 anos vai a ter unha situación inédita, como decía que outro día, e que tanta risa lle provocaba a señora conselleira. Pero como a política, basicamente, aparte de vir aquí e decir cousas que a veces van adiante e outras non, é tamén planificar, volto a deixar este dato encima da mesa, porque entre a nosa responsabilidade, tanto se están gobernando como se está na oposición, é planificar, porque quen veña detrás vai encontrar un petate interesante e vai encontrar, ademais, que nesta Cámara nunca se exixiu que se levase a cabo este plan estratégico tal e como se contempla na lei. Entón, como convertimos Galicia nese lugar pioneiro que vostedes adoitan decir para vivir, pues 90 ou 80 e moitos ou casi 100 anos. Nas súas mans queda, porque basicamente se trata de que entre todos aprobemos un plan. É dicir, antes de ter os cartos, temos que saber que facer con eles. E a día de hoxe, desgraciadamente, non o sabemos. Moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Rodil. Grazas, presidente. Bon día, boa tarde xa a todas e a todos e benvidas tamén ás persoas que nos acompañan hoxe na bancada de convidados. Vou pasar a enfocar a intervención a respecto da emenda que presenta o Bloque Nacionalista Galego. Nos, en xeral, concordamos co espírito da proposta, pero introducimos coa nosa emenda de modificación un par de cuestións para matizala e concretala en dous aspectos que para nós son fundamentais. Un é que se fala da reducción dos tempos de espera das listas de agarda no ámbito da dependencia para reducilos a metade o tempo de resolución e nós incluímos tanto a dependencia como a discapacidade. Creemos que máis alá de falar dunha reducción a metade desas listas de espera hai que concretar como debe facerse esa reducción. Se a vía é a través do incremento tanto dos profesionais como dos equipos de valoración e orientación tanto da dependencia como da discapacidade. Eu xa non pido, nin o BNG pide, fala a señora Longueira na súa moción, que ninguén espere máis de 3 meses para recibir
recibir a prestación recoñecida. Nós conformámonos con que se cumpra o que establece a legislación vixente, que hoxe está tremendamente superado. A lei di, quero lembrar, que o tempo máximo para resolver as valoracións da dependencia son 180 días, un prazo máximo de 6 meses, a media cos últimos datos publicados polo Inserso en Galiza é de 322 días, falamos case de duplicar eses tempos de tramitación, e no ámbito da discapacidade a situación xa é absolutamente impresentable. A legislación obriga no ámbito estatal, non só en Galiza, a que haxa unha valoración da discapacidade de 90 días, son 3 meses, e para que nos fagamos unha idea, unha persoa de Lugo ten que agardar de media 675 días e unha de Pontevedra 690 días, falamos de máis de 2 anos, para ser valorado nun grau de discapacidade e acceder aos dereitos recoñecidos e ás prestacións que se lle recoñecen por lei, que é poder manter unha vida digna e con plenitude, con autonomía, cos apoios e servizos que se necesitan vinculados a esa condición. Que é o que propón o BNG na emenda? Que se incrementen eses equipos de valoración e orientación que se veñen incrementando nos últimos anos, pero a todas luces e á vista dos datos son claramente insuficientes para reducir esas listaxes de agarda, eses tempos de tramitación e, sobre todo, garantir que as persoas teñen en tempo e forma os seus dereitos recoñecidos, porque no ámbito da discapacidade, no caso de Lugo, están tramitándose con carácter ordinario. Se tú non tes ningunha das prioridades contempladas na legislación, estánse tramitando expedientes de 2023 ou 2024. Hoxe, en febreiro de 2026. Iso é absolutamente inadmisible. E a segunda cuestión que introducimos na nosa emenda ten a ver co servizo de axuda no fogar. Poñen vostedes, as señorías do Partido Socialista, na moción que ten que reforzarse o SAF cun incremento sostible da achega autonómica aos concellos e un financiamento finalista estable. Eso xa o están facendo. É que o debate non é que haxa un financiamento que se incremente ou que sexa estable, sino que o debate está en que non se achega nin mínimamente ao coste real de prestación do servizo a aportación que fan as dúas administracións responsables do sostenimento económico do servizo de axuda no fogar, que son a Xunta e o Estado, que a lei di que teñen que sostelo económicamente, teñen que financialo a partes iguais ambas as dúas administracións. E hoxe o que temos encima da mesa son 18 euros dentro de 2 anos, en 2028, cando hoxe prestar unha hora do servizo de axuda no fogar na maior parte dos concellos galegos está en 24 euros a hora. Entón, que é o que propón o BNG? O mesmo que leva defendendo o Bloque Nacionalista Galego nesta Cámara desde hai moito tempo, que se incremente ese financiamento do SAF por parte das dúas administracións responsables de financialo, a Xunta e o Estado, até aproximalo mínimamente, xa non digo máis, até aproximalo mínimamente entre 2026 e 2027 o coste real da prestación do servizo. E a partir de aí, a partir de 2027, que se financie tal e como determina a Lei de Dependencia desde hai 20 anos. E reclamar, por suposto, que se lle debe a Galiza. Porque isto é curioso e logo vai ser obxecto probablemente de debate outra vez. Non a famosa débeda adquirida polo Goberno español, polo Goberno central, con Galiza en materia de dependencia, case 3.000 millóns de euros, 2.900 millóns de euros aproximadamente. E é curioso como intercambian os papéis o Partido Socialista e o Partido Popular en función de quen sente na Moncloa como inquilino, non como presidente do Goberno de España. Deses 3.000 millóns de euros case que a debeda a Administración Central, o Goberno español, a Galiza en materia de dependencia, levan o puño e letra a sinatura tanto do Partido Popular como do Partido Socialista, que se alternaron no Goberno español nos últimos anos. É claro que se lla debedan a este país eses cartos. Primeiro, porque ao contrario do que di a lei, ningún Goberno de España desde o ano 2006 que se aprobou a Lei de Dependencia até hoxe pagou o 50% do que custa o sostemento do sistema de autonomía persoal da dependencia. Nunca. Agora o Partido Popular parecelle pouco que o financiamento que achega o Estado ao sistema da dependencia sexa do 37%. E, efectivamente, é pouco, é menos do que di a lei que debe pagar a Administración estatal. O Partido Popular, cando gobernaba en Madrid, pagaba o 18%.
E eu daquela non só non lembro ao Partido Popular darse golpes de peito con discursos inflamados porque o goberno español non pagaba, senón que votaba reiteradamente en contra as propostas que traía o Bloque Nacionalista Galego a esta Cámara cando lle exixíamos ao goberno español, daquela presidido por Mariano Rajoy, que pagase o que a lei marcaba e devolvese a Galiza o que lle debía. E despois, claro, para chegar a 3.000 millóns de euros de débeda, que logo se di, é muchísimo diñeiro, para chegar a 3.000 millóns de débeda con este país non só hai que deixar de pagar, é que hai que recortar o que se pagaba. E aí o Partido Popular tamén ten unha responsabilidade ben grande nesa débeda da dependencia con Galiza, despois de que no ano 2012 non só recortase diñeiro, senón que recortou salvaxemente tamén os dereitos das persoas dependentes, simplemente a modo de refrescarnos a memoria a todos que hai que saber de onde se ven para saber onde estamos. Suspendeu daquela, en 2012, o goberno español durante 2 anos as solicitudes que estiveran pendentes de resolución, impedíndolles acceder a persoas que tiñan a súa dependencia recoñecida acceder ao sistema durante 3 anos, recortou o 15% todas as prestacións económicas, recortaron o 13% o nivel mínimo de financiación estatal e suprimiron entre 2012 e 2015 os concertos coas comunidades autónomas que están na base do sistema de financiamento da dependencia. 285 millóns de euros que se aforrou o goberno español. Como lle chamou a conselleira nesta interpelación ao goberno de España de agora? Goberno moroso, pois ten a firma, o puño e letra tamén do Partido Popular, a débeda que ten contraída a Administración do Estado con este país. Entón, claro que se lles debe case 3.000 millóns de euros ás galegas e os galegos. Nós agardamos que se acepten as nosas emendas que, insisto, no espírito da moción estamos de acordo, pero cremos importante matizar e concretar estas dúas cuestións tan importantes. Máis nada. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Arias. Gracias, presidente. Ben, antes de empezar a centrarme nesta iniciativa, señora Rodil, eu quería facer referencia a algo que comentou vostede aquí esta mañá, porque efectivamente eu podome equivocar ao dar os datos, pero que non fago é mentir, non? Entonces, cando eu decía que temos que seguir mantendo a risga polo fracaso do ingreso mínimo vital, non estaba mentindo. O que si facía vostede era comparacións espúreas, porque estaba comparando o número porcentaxe de persoas que teñen a risga comparando co totalidade dos habitantes de Galicia e, sen embargo, cando falaba do ingreso mínimo vital, referíase exclusivamente ás persoas que están en situación de pobreza severa. Entón, aquí o PP non minte, é o Bloque Nacionalista Galego o que fai comparacións espúreas. E mire, señora Longueira, vostede e máis eu levamos, e xa centrándonos nesta iniciativa, señora Longueira, vostede e máis eu levamos anos falando de dependencia. Unhas veces con encontros, outras con desencontros. Algúnas das iniciativas a min podenme parecer máis ou menos afortunadas, pero realmente a proposta que hoxe vostede trae aquí directamente me parece inverosímil. Unha iniciativa que, dende logo, é calquera cousa menos eso que decía vostede de que era rigurosa. É directamente un insulto aos galegos, ás persoas con dependencia e ás súas familias. E vounos xustificar punto por punto. Mire, falan vostedes de aprobar un plan de choque para a reducción das listas de espera da dependencia. Pero de que me está falando, señora Longueira? Fan esta petición cando o PSOE de Sánchez, co apoio do BNG, nos ven de prohibir a Galicia que sigamos adiante co plan de choque para as valoracións da dependencia e a discapacidade de xeito simultáneo. Como poden ter tanta cara? Un plan de choque, señora Longueira, que nun só ano conseguiu reducir o
45% o número de persoas en lista da garda. Reducilo un 45% en Galicia, cando solo se reducía un 4,5% en España. E aquí as comas sonlle moi importantes, Un plan que conseguiu reducir nun ano en 2 meses o tempo de espera. E ese plan, vostedes botanno abaixo, simplemente para poderlle cobrar máis impostos a quen máis o necesitan, as persoas con discapacidade. Unha vergonza, señora Longueira, co apoio do Bloque Nacionalista Galego. Piden reforzar estruturalmente o servicio de axuda no fogar mediante o incremento sostible da achega autonómica aos concellos. Pero onde estuvo vivindo vostede estes días, señora Longueira? Pero é que vostede non se lembra que o alcalde socialista de Vilagarcía vende a aprobar coa Xunta de Galicia un acordo para subirlle o 50% a aportación aos concellos nos vindeiros 3 anos, 150 millóns de euros. O Bloque votou en contra, pero, señora Longueira, que os alcaldes socialistas votaron a favor. Bueno, logo o señor Besteiro e a súa número 2 dixeron non sei que de non sei que e non estaban de acordo cos seus alcaldes, pero iso terán no que arreglar eles. O caso é que os concellos galegos terán eses 150 millóns de euros en 3 anos para a servicio de axuda no fogar a maiores dos que teñen agora mesmo. É claro que hai que aumentalo. Nós estamos de acordo en que hai que aumentalo, pero é o goberno socialista o que nos debe 2.900 millóns de euros, que non los pague, non a nós, os dependentes galegos e as súas familias. E falan vostedes de coordinación cos concellos. Isto é moi bon. Falan vostedes de coordinación cos concellos cando desde Madrid o que se fai é impoñerlle máis obligas aos concellos para o servicio de axuda no fogar, pero non se lle dá cartos. E falan vostedes de coordinación cos concellos cando foi o Bloque e o Partido Socialista que no ano 2008 dixeron que tiñan que ser os concellos, que era a competencia dos concellos, facer o servicio de axuda no fogar. Miren, porque lembren, señorías, vostedes unha vez gobernaron en Galicia, lémbranse, os galegos dixeronlle que querían que gobernase o Bloque e o PSOE, fixéronno tan rematadamente mal que 3 anos despois votáronnos e nunca máis os quixeron. Menuda pegada deixaron en Galicia, señorías, menuda pegada. Pero isto non acaba aquí, señorías, non acaba aquí. Dice a señora Longueira que hai que garantir a equidade territorial nos servicios sociais. Por suposto, señora Longueira, si é o que vimos pedindo desde o Partido Popular e dende a Xunta de Galicia reiteradamente, que o goberno de Sánchez trate con equidade a todos os territorios e que deixe dunha vez de perxudicar as galegas e os galegos. Que os vascos lle paga xa o 50% da lei de dependencia e o Bloque pareceulle fantástico, pero a nós reduciunos do 40 ao 35%. Claro que queremos esa equidade, equidade do goberno socialista con todas as galegas e os galegos. Miren, pide a señora Longueira tamén que hai que incrementar progresivamente o investimento en políticas de cuidado. Non podemos estar máis de acordo. Xusto o contrario do que fai Sánchez. Porque aquí, en Galicia, a atención aos maiores e dependentes é unha prioridade da Xunta. Así o demostran os máis de 840 millóns de euros destinados a este fin no orzamento de 2026. Unha cifra histórica coa que estaremos ao seu lado. Para que vivan esa etapa da súa vida socialistas e nacionalistas, lles decimos que nós, dende o Partido Popular, queremos que os maiores vivan esa etapa da súa vida donde eles queiran e nós vamos dar as condicións e o servicio para que así o podan facer. Por eso, señorías, dende que goberna o Partido Popular, con respecto a cando gobernaba o Bloque Nacionalista e o Partido Socialista, multiplicamos por 6 o número de dependentes atendidos, por 3 o número de plazas públicas de residencia, por 6 o número de centros de día, por 8 o número de persoas atendidas no servicio de axuda no fogar en colaboración cos concellos e, ademais, puxemos 160 casas do maior. E miren, sí,
33.000 persoas elixeron voluntariamente, quixeron voluntariamente poder disfrutar do bono coidado no fogar. E, señora Longueira, vostede sabe, hoxe está moi contenta a señora Longueira, porque miren, en Madrid, xusto hoxe, acabase de aprobar a estrategia para a soidade non desexada. E dice aquí, que poñan en marcha esa estrategia en Galicia. É que levamos anos con esa estrategia, señora Longueira, son vostedes os que o puxeron hoxe. En fin, mire, xa para rematar, señora Longueira, eu non vou a caer nesa supremacía intelectual a que vostedes nos ten acostumbrados, dicindo sempre que os deputados do Partido Popular e mesmo os conselleiros alguén lle fará as iniciativas. Eu estou convencidísima de que as súas as fai vostede. O que non teño nada claro é que lle pasou cando redactou esta. Donde estaba vostede nese momento ou que era o que pretendía? Porque realmente o que conseguiu foi rirse. Non dos deputados do Partido Popular, non desta Cámara, senón das galegas e dos galegos que teñen dependencia, que teñen discapacidade e das súas familias. Pedímoslle que volten o sentidiño de todas as galegas e os galegos e apoyen a nosa emenda. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo autor da moción, señora Longueira, señora Longueira. Gracias, presidente. Bueno, eu teño que felicitar a señora Raquel. É vostede, a señora Arias, perdón, é que é unha costume que teño, perdón. Doña Raquel, señora Arias. É vostede a diputada do Partido Popular que fai a mellor oposición ao Partido Popular. Eso xa o leva ganado. Xa o leva ganado. É que a mellor oposición fai ao seu propio partido que está gobernando. Xa o dixen a case a primeira vez, creo que o dixen a conselleira a primeira vez que tiven a honra de estar aquí, de decir, teño unha mala noticia, vostedes gobiernan. Vostede parece que non se enterou porque fai unha oposición magnífica. E, por outra parte, eu non sei se teño supremacía cultural ou intelectual, en calquer caso, o que digo é fruto da educación pública. Esa que aquí o señor conselleiro que estén vostede aquí abaixo está tratando de que se descoloque por algún momento. Todo isto, toda esta intelectualidade que usted me atribúe, aparte de ser froito do esforzo da miña familia, é froito da educación pública. Así que cundiume, se polo menos vostede recoñece que teño unha superioridade cultural, cundiume. Pero, dito isto, como hoxe estamos aquí bastante reduccionistas, eu o que traía aquí era falar dun plan estratégico basicamente, porque levo falando desto moito tempo. Quero dicir, claro que hai que facer achegas, claro que hai que ter cartos, claro que hai que facer de todo, pero que quero saber o que facemos con el. Porque sabe o que pasa cando non sabemos que temos no plan? Que vostedes están vaciando as axudas de dependencia, convirtiéndoas en bonos, sí. E iso é terrible, porque, mire, a lei aprobou dereitos e ustedes están como el bonifiquismo. E se creen que isto a xente, claro, voluntariamente. E como non van a facer voluntariamente, señora Arias? Como non van a facer? E vostedes que oportunidades lles dan? Se o tempo que vostedes incrementan os bonos van vaciando outra caixa que é para todo o demais. Sí, señora Arias, non é problema de que a xente seña voluntaria. A xente non ten outra opción, porque mentres morres. Entonces, máis vale ter 416 euros que estar esperando 2 anos máis. As familias están desesperadas, vostede ben o sabe. Pero, en calquera caso, aceptamos o que propón o Bloque Nacionalista e eu veño con este plan estratégico que parece que hasta son medio parva, que non fago máis que repetir, pero que está na lei. É que usted pode falar con calquer funcionario de alto nivel da Consellería de Servicios Sociais e lle vai a decir o mismo. Pero non hai forma, non sei por que non o queren, porque parece ser que o teñen para outras cousas, pero para servicios sociais non fai falta. Non o teñen. Chámase Lei Plan Estratégico de Servicios Sociais de Galicia e non o teñen. Entonces, todo isto, todos se lles vai a falar que non chegan os cartos. Evidentemente, que, por certo, xa vexo que ahora estamos en 3.000 millóns de euros. Pero todo isto se lles vai a falar que hai que pedir a Madrid. Claro que hai que pedir a Madrid.
Pero primeiro teremos que saber cal é a súa intención. Porque se a súa intención é facer cambio de caixa, eu creo que non vale a pena. E por outra parte, plan de choque. Bueno, vostedes tomaron esa licencia, que eu non sei como lles vai a salir, de tirar pola rúa do medio, de unificar dependencia e unificar discapacidade, e veremos como vai a sair. Porque sabe vostede perfectamente que nada pouco ten que ver un dependiente con un discapacitado. E se cruzan as diferentes expedientes sin ter moitas veces nada que ver. Así que veremos como vai a sair. Se o Estado considerou que hai que verlo, pois eu creo que mañán saldrá unha resolución. Así que xa o veremos. Entre mentras, se sale mal, procuren vostedes darlle cobertura a esas máis de 12.000 persoas que entraron por esa porta con toda a súa boa vontade e que vostedes pois non foron capaces de garantir ou non son capaces de garantir que iso vai acontecer con o Estado de Ben. Remate. Sí, xa rematei. Entonces, dito isto, señora Arias, enhorabuena por ser esa titular da mellor opositora do Goberno. Pues gracias por dar adiante a moción. Moitísimas gracias. Non sei, agora, ao final, non sei, sobre a emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sei que aceptou, é unha emenda de modificación, como acepta, como engádega. Como engádega, porque é de modificación, vale. É sobre a do Partido Popular? Non, vale. Gracias, pois entón, eu aquí teño recollido que a emenda do BNG é emenda de modificación. Entón, eso, se é de modificación, é que cambia a dela por a súa. A ver, por eso. No, eu xa sabía que isto traía cola. Pero en dous apartados solo, Si modifica, cambia. Solo dos... eso que expliqué. Como non? Supón a emenda. Pero ela... Pero dixo que sí no global. Perdón? Denlle voz ao escano da señora Longueira. Aceptan o punto 2 como engádega, que é o de aprobar un plan de choque. Isto é o que aproban como engádega. Entonces votamos esta transacción. A ver. A transacción, a ver, que hai que facer? Que hai que facer? Bueno, eu digo, sería votar esa, se lle acepta eso... Votamos a inteira. Vai, votamos a inteira. A ver, votamos a inteira, no, dillo el. No, pero eu digo, ao final, aceptamos... Confundimos. Estamos aceptando, solo lle acepta o punto 2. Como engádega. Perfecto. Bueno, entonces ahora vamos votar as mocións. Comenzamos por as nosas, por as que había, por a primeira. Vale. Bueno, entón votamos ao Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego por iniciativa de doña Olaya Rodil sobre a actualización da legislación galega en materia de inclusión social. Non se presentaron emendas, votamos.
Presente 69 máis 1, afirmativamente 34, en contra 36, queda rexeitada. Votamos a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Mercedes Queixas sobre a política de normalización lingüística da Xunta de Galicia e os resultados do programa 151A de fomento da lingua galega desde 2009. Acepta a emenda do Grupo Parlamentario Socialista. Votamos. Presente 69 máis 1, afirmativamente 34, en contra 36, queda rexeitada. E, por último, votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña Silvia Longueira, sobre a planificación dos vindeiros 10 anos que leva a cabo a Xunta de Galicia en materia de cuidados e servicios sociais. Non se acepta a emenda do Grupo Parlamentario Popular e acéptase, como comentamos antes, a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego como engádega. Votamos. Presente 69 máis 1, afirmativamente 34, en contra 36, queda, polo tanto, tamén rexeitada. Remataron aquí as votacións e das mocións e continuamos co punto cuarto, que é proposicións non de lei, neste caso do Grupo Parlamentario Popular, iniciativa de don José Luís Ferro, sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe dirixir ao Goberno Central co fin de que lle transfira a totalidade dos fondos solicitados no marco do PERTE Nova Economía da Lingua. A esta proposición non de lei presentouse unha emenda do Grupo dúas emendas do Grupo Parlamentario Socialista, unha de modificación e outra de engádega. Para formular a proposición non de lei, ten a palabra o señor Ferro. Moitas gracias, presidente, de novo. Boa tarde, señorías. Debatemos unha iniciativa que vai moito máis alá dunha cuestión orzamentaria. Falamos do futuro do galego na economía digital, na intelixencia artificial e no ecosistema tecnolóxico que está a definir o século XXI. O Goberno Central presentou o PERTE Nova Economía da Lingua como unha gran oportunidade para aproveitar o potencial do español e das linguas cooficiais en ámbitos estratégicos, como a intelixencia artificial, a traducción automática, a produción audiovisual, a investigación científica ou a aprendizaxe digital. Anunciáronse 1.100 millóns de euros de investimento público para mobilizar outros 1.000 millóns privados. Unha aposta ambiciosa, unha oportunidade histórica e un compromiso explícito coas linguas cooficiais. Pero, señorías, os compromisos non se miden polas roldas de prensa, mídense polos feitos, e os feitos son claros. A Xunta de Galicia, en colaboración coa Universidade Santiago Apóstol, coa Universidade de Santiago de Compostela, Perdón polo lapsus, é que, como xa estamos na Cuaresma, estamos xa preparando as procesións e as manifestacións religiosas, por suposto, manifestacións religiosas de Semana Santa. Bueno, o que ia, a Xunta, en colaboración ca USC, moito mellor así, puxo en marcha o proxecto NOS, unha iniciativa rigorosa, solvente e estratégica para situar o galego na economía digital. Un proxecto cun orzamento de 15 millóns de euros e capacidade para mobilizar o triple, 45 millóns de euros. Un proxecto para dotar o galego de recursos lingüísticos, modelos de intelixencia artificial e ferramentas de procesamento da linguaxe natural. Un proxecto para que o galego non quede fora da revolución tecnolóxica. Unha iniciativa que traballa en incorporar o galego ás novas linguaxes digitais que permitirán a interacción en lingua galega entre as persoas usuarias e os dispositivos tecnolóxicos.
A evolución deste proxecto respecto ás tecnoloxías favorecerá que a traducción e o uso das linguas cooficiais en todo tipo de institucións e foros poida ser posible en igualdade de condicións coas grandes linguas, polo que moitas das diferencias hoxe existentes, como pode ser o uso das linguas no Congreso, no Senado, na Unión Europea, na Xustiza, a sanidade, as discapacidades e a educación, poida supoñer un punto de avance importante e tamén o final de moitas diferenzas sobre o emprego ou o custo destas medidas que se están poñendo enriba da mesa e sobre as que o Partido Popular non mostra a súa disconformidade, senón que se cuestiona, igual que dende outros moitos foros, o elevadísimo custo destas medidas cando eses fondos son altamente e importantes e necesarios para as comunidades autónomas que temos linguas cooficiais. O Goberno central respondeu ao proxecto NOS da Xunta de Galicia. Respondeu con menos de 5 millóns de euros. Ese non era o compromiso público coas linguas cooficiais que prometera o Goberno central. Fáltannos por recibir, señorías, máis de 10 millóns de euros. Non estamos, por suposto, pedindo privilexios, senón o que nos corresponde, pedindo a transferencia da totalidade dos fondos solicitados no marco do PERTE. Porque se o PERTE para as linguas cooficiais, o galego non pode ser de segunda, non pode ser residual. Se a nova economía é digital, o galego non pode ser invisible. E se a inteligencia artificial aprende con datos disponibles, ou estamos aí ou non estaremos. O risco é evidente. Se non hai investimento suficiente, non se desenvolverán modelos propios e non se xeran corpus lingüísticos robustos. O galego así quedará fora do futuro. Permítanme traer aquí unha pequena anécdota que me contou hai pouco un profesor da Universidade de Santiago de Compostela, un dos que traballa no proxecto NOS. Decía que nunha das sesións de grabación de voces para adestrar modelos lingüísticos en galego, achegouse ali unha señora xa maior de 80 anos, dun pobo interior de Galicia, do interior de Galicia, e cando lle preguntaron sorprendidos por que quería participar, respondeu: porque se o galego non está nas máquinas, non estará no futuro. Esa muller que nunca usara unha inteligencia artificial, nin sabía o que era un algoritmo, entendeu mellor que a ninguén o que estaba en xogo, que a nosa lingua exista tamén na economía digital. E por iso resulta tan difícil de comprender que haxa quen pida triplicar os orzamentos da Xunta en materia lingüística e ao mesmo tempo garde silencio cando se trata de reclamar ao Goberno central os fondos comprometidos. Esa señora, sí, a de antes, a mesma, sabía que o futuro da lingua depende de facer o que toca. E nós, dende o Partido Popular, tamén o sabemos. Por iso, esta iniciativa non é unha confrontación institucional, é unha reclamación lexítima. É defender que Galicia reciba o que lle corresponde, defender que o galego teña igualdade de oportunidades e defender que o talento das nosas universidades e centros de investigación non quede limitado por unha insuficiencia de financiación. Se realmente non estamos pedindo máis que ninguén, estamos pedindo o anunciado, o comprometido e o que creemos que é necesario. E ademais hai un elemento temporal clave, e sábeno. O programa ALIA remata xa neste ano, no 2026. O financiamento ten, polo tanto, unha xanela concreta. A oportunidade, polo tanto, non é indefinida. Ou actuamos agora ou chegaremos tarde. E chegar tarde na revolución tecnolóxica é quedar atrás durante décadas. Esta Cámara ten hoxe a oportunidade de falar cunha soa voz, non en clave partidista, porque defender o proxecto NOS é defender o galego. Eu sei que vostedes tamén lle queren o galego. Mencionaban antes e lembraban a Alonso Montero. Eu tamén o coñecín e,
Coincidín con el moitas veces cando estaba na alcaldía de Celanova, era un asiduo visitante de Celanova, tiña moitos vínculos con Curros Enríquez, fixera a súa tesis de Curros Enríquez, e, bueno, chegamos a ter bastante relación. E lembraba tamén aquelas palabras que lles dedicou a vostedes de que eran como aquelas nais, que querían tanto aos nenos que os apretaban tanto que os abafaban. Eso é o que fan vostedes co galego. Eu creo que esa tiñan ya guardada, por eso despois, máis tarde, en Lugo votaron en contra de declaralo fillo adoptivo de Lugo. A historia vai nos xulgar, señorías, non polas palabras que pronunciamos, senón polas decisións que tomamos. Esta é unha cuestión de xusticia, nin máis nin menos. O Parlamento insta a Xunta de Galicia a reclamar do Goberno Central a transferencia da totalidade de fondos solicitados no marco do PERTE Nova Economía da Lingua. Estamos pedindo que lle corresponde a Galicia. Hoxe podemos decidir se o galego terá presenza plena na intelixencia artificial ou se será residual. Se terá capacidade de innovación ou será un consumidor pasivo. Nós queremos un galego protagonista, remato, señor presidente. Por iso lle pedimos o apoio a esta proposición non de lei, para pedir e reclamar o que nos corresponde, para garantir o futuro e para que o galego estea donde se merece e donde debe estar. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista, señora Longueira. Gracias, presidenta. Vimos a recoller nesta iniciativa unha cuestión de matiz. Básicamente porque creemos que nos bons resultados que obtivo o Goberno de España a través dos PERTES e porque neste caso para o Partido Socialista está a favor de obra, como se adoita decir, dos proxectos, iniciativas e derivados que supón dar unha mellora sustancial á lingua galega. Na exposición de motivos desta PNL que o PP trae hoxe ao pleno, en concreto o primeiro parágrafo axústase en parte á realidade. Indícase que o PERTE Nova Economía da Lingua foi presentado polo Goberno Central como unha oportunidade para aproveitar o potencial do español e das linguas cooficiais en áreas como a inteligencia artificial, a traducción, a aprendizaxe, divulgación cultural, produción audiovisual, investigación, etc. Pero xa desde o inicio esquecen cuestións que son importantes, como que o PERTE se formula tamén como un factor de crecemento económico e de competitividade internacional nas áreas que acabamos de citar. E se seguimos lendo, afírmase que para iso se anunciou un orzamento de 1.100 millóns de euros de investimento público co obxectivo de mobilizar outros 1.000 millóns de investimento privado. E o verbo que emprega o PP nesta iniciativa non é, entendemos nós, como máis axeitado, porque este PERTE conta cun orzamento de 1.100 millóns de euros. E a diferencia é clara. Si está dotado de orzamento fronte a moitos outros anuncios do PP que logo quedan niso en meros anuncios. Pero este sí que estaba dotado. Antes de avanzar, creo que é preciso que lembremos que este proxecto estratégico se estructura en torno a 6 principios que son chave. Primeiro, o carácter integrado á colaboración público-privada, da que xa falamos indirectamente ao facer referencia aos millóns de investimento público-privado, a vertebración territorial, o panhispanismo, a participación das PEMES startups, a digitalización integradora baseada no humanismo tecnolóxico e a igualdade, por suposto, de xénero. E sobre estes 6 principios básicos impulsaránse 14 proxectos tractores mediante a acción coordinada das administracións públicas, as universidades, os centros de investigación e as empresas e industrias que, a súa vez, estarían baseados en 5 eixos estratégicos nos que non me vou a deter porque non dá tempo, evidentemente, me limito a indicar que o eixo transversal é a base de coñecemento en español e linguas cooficiais.
E é aquí onde encaixa o proxecto NOS, do que tamén fala a iniciativa, que pretende crear os recursos digitais e lingüísticos necesarios para facilitar o desenvolvemento de aplicacións baseadas na inteligencia artificial e nas tecnoloxías da linguaxe, tales como asistentes de voz, tradutores automáticos ou axentes de conversación en galego. Ten como objetivo principal promover a presenza digital do galego e garante a nosa lingua que non quede excluída, como xa se dixo aquí, nos novos avances das TIC, mediante a creación dunha ampla variedade de ferramentas e recursos de gran calidade que se poñerán de forma gratuita a disposición de calquera institución, organización ou empresa. Deste xeito, ademais de asegurar os dereitos lingüísticos das galegas e dos galegos no mundo digital, tamén contribuirá á modernización e digitalización do ecosistema empresarial. E ata aquí, nada que dicir. Compartimos ao 100% dos principios básicos do PERTE Nova Economía da Lingua e compartimos ao 100% o obxectivo principal do proxecto NOS, pero a parte resolutiva desta PNL deixa de desexar. En primeiro lugar, compre reseñar que este PERTE está regulado por un Real Decreto Lei, o 952/2022 do 15 de novembro, polo que se regula a concesión directa de subvencións a varios centros de carácter científico para impulsar as tecnoloxías da linguaxe no marco do PERTE Nova Economía da Lingua e do Plan de Recuperación, de Transformación e Resiliencia. No obxecto deste Real Decreto aparece recollido o proxecto NOS, pero tamén no artigo 2 desta norma, no apartado C, queda recollido que a Xunta de Galicia, no ano 2021, impulsou, no marco da colaboración, actuacións orientadas a xerar recursos lingüísticos e tecnolóxicos en lingua galega. O resultado destas actuacións é o convenio de colaboración con ESA de Santiago e cos seus centros adscritos para poñer en marcha o proxecto NOS, proxecto de referencia do galego enmarcado na Estrategia Galega de Inteligencia Artificial. Non pretendo entrar en detalle de todo o Real Decreto, que sería evidentemente imposible, xa vexo que non tampouco é a cuestión, pero como é lógico, recóllense as obrigas das entidades beneficiarias e no anexo 1 a descripción das fases que comprende o proxecto NOS. Por iso, presentamos esta emenda de sustitución que modifica algo, un matiz. Xa sei que a política a veces é cuestión de trazo gordo, pero aquí poñemos un matiz. Sustituir o verbo reclamar polo solicitar, porque consideramos que, entre outras cousas máis ha caído. En todo caso, esta solicitude deberá realizarse sempre cando se cumplan todas e cada unha das condicións exixidas ao proxecto NOS, e moi especialmente o cumprimento íntegro do Real Decreto mencionado. De non ser admitida esta emenda, que, insisto, é unha cuestión de matiz, de trazo fino, pero tamén queremos salvaguardar algo do que supón vou facer en política. Digo que de non ser admitida esta emenda, entenderemos que estamos ante unha iniciativa na que o verdadeiro obxectivo non é dispoñer dos fondos aos que se fai referencia, senón promover un novo confrontamento, como ven sendo habitual nesta Cámara, co Goberno de España. Remato señalando que son moitas as comparecencias neste Parlamento, pero consideramos que este proxecto sí era merecedor de unha comparecencia. Sí que o era. Unha comparecencia específica para coñecelo en profundidade, porque creo que, ademais, para todos os que estamos aquí sería de gran interese e seguramente para unha boa parte da sociedade galega que non o coñece e que debería de facelo, porque non somos reduccionistas, deberíamos de facer publicidade deste coñecemento, porque, insisto, para unha boa parte sería moi interesante unha comparecencia específica e non, unha iniciativa máis, como todo, que está ben, pero que decir, unha máis do Partido Popular para, en este caso, espero que non seña para alimentar unha confrontación co Goberno de España, en lugar de poñer o foco no que realmente importa. Insisto, é unha cuestión de matiz. Estamos de acordo, pero dadas as características deste Real Decreto, que xa sei que foi un rollo que soltei aquí, pero hai a explicación científica do que afecta en especial a este proxecto. Dada a regulación polo que está feita este Real Decreto, este proxecto, está escrito este Real Decreto que ten unha regulación específica, entendemos que está moi claro como son as fontes de leválo adiante, pero sí que estamos de acordo en que, pidamos, solicitemos, vale? Porque entre solicitar e reclamar,
pois hai unha cuestión, hasta poderíamos decir, de diplomacia política, pero sobre todo hai unha cuestión moi puntual onde nos dice se estamos, como decía ao inicio desta intervención, a favor de obra ou, pois eso, o que xa dixemos aquí máis dunha vez, a favor dun reduccionismo que eu espero que non seña así, vindo sobre todo de usted, señor Ferro, que sabe que teño moita estima. Moitísimas gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Castro. Grazas, Presidenta. Boa tarde a todos e a todas. A verdade, a mí dá un pouco a risa porque é bastante ridículo. Ahora parece que hai un problema co nome das rúas. La Virgen. ¿Dónde está ese PP que cada 2 por 3 falaba de las familias, las necesidades de la familia, lo que digan las familias? Ahora un AMPA pide que cambien un nome e isto xa é bolxevismo. Eu creo que ten un problema ahora cas AMPAs porque ahora estánlle dicindo pois que se lle cae un teito do CEIP, pois haberá que amañalo ou diñe que non hai profesores, entón claro, xa lles caen peor un pouco a das AMPAs, pero eu creo que detrás de todo hai un pouco esta concepción de que a liberdade acaba onde dio PP. E a liberdade é isto, ata aquí. É un pouco a mentalidade de la calle es mía. E co nome das rúas, pois igual. Entón, pois herdamos estas cousas. Pero, bueno, máis aló destas anécdotas. Eu estou encantado de poder falar, de financiamento de políticas de normalización lingüística neste Parlamento. E encantado de dicirlle ao Goberno de Estado que isto non vale. Que esta cantidade que vai ata agora que non vale. Hai que chegar aos 15 millóns, sen dúda. Sen dúbida. Isto non vale porque estamos a vivir, xa se dixo aquí, un momento chave en materia de digitalización das nosas vidas en xeral, en a cal o galego ten que estar presente en todo momento, en todas as plataformas, en todos os dispositivos. Sobre todo, porque ademais afectalle dun xeito moito máis directo, pois a un espectro poboacional que menos fala galego e que ten menor capacidade para falar en galego como é a mocidade deste país. E é unha consecuencia directa, ademais, das políticas lingüísticas do seu goberno, avaliado científicamente, ojo, por múltiples, non as vou dicir todas, institucións do noso país. Así que vale, veña, vamos deixalo claro, o Bloque Nacionalista Galego sempre estará a favor de todas aquelas iniciativas que contribúan no plano xeral á normalización do noso idioma. Sempre, veñan de onde veñan, e por iso vamos votar a favor desta iniciativa. Xa está, non pasa nada, eses 15 millóns de euros teñen que chegar, dixe así e punto. Non hai sectarismo aquí como noutros lares. Pero hai que poñerlle contexto, porque as medidas que se propoñen hai que poñerlle un pouco de contexto. E estamos falando de política lingüística e de diñeiro. E como xa se dixo moitas veces, política lingüística, xa hasta un se aburre de dicilo, pero as competencias exclusivas en política lingüística son da Xunta de Galiza. Agora é sempre. Eu sei que por vostedes lanzábalas ao aire e que as collese o primeiro que lle chegase as maus, pero son da Xunta de Galiza a toda agora e así seguirá sendo. E outro tema, que pasa co proxecto Nós? Porque, en cifras, vamos camiño en marzo de facer 5 anos que andamos con isto, co proxecto Nós. A Xunta leva posto 620.000 euros exactamente. E o Estado, dun xeito totalmente insuficiente, leva posto 3,4 billóns de euros. Así que tamén, cada quen que mire para o seu. Pero gustaríame preguntar tamén que se ten algunha teima a Xunta co proxecto Nós. Porque, por exemplo, no ano pasado, nos orzamentos da Xunta de Galicia puxaron un texto superbonito de que ian colaborar cas universidades, a importancia do galego no eido digital, etcétera, etcétera, pero ao final, cantidade 0 euros. Redondo, consignado, 0 euros. Este ano volveron poñerlle un texto precioso. Cantidade consignada de euros, 0. E as cousas adoitan facerse con boa vontade, evidentemente, con vontade política, pero con cartos, sobre todo nos orzamentos da Xunta de Galicia. Toda agora, 0 euros. E hai que ser moi duros co Goberno Central, 100% de acordo máis nesta materia. Pero eu xa me pregunto en alto, se temos que ser en materia de política lingüística duros co Goberno Central, que temos que facer ca Xunta de Galicia? Que teremos que facer ca Xunta de Galicia? Porque hai exemplos, e hai exemplos neste propio Estado. Hai pouco deronlle ao Goberno Vasco o Goberno Estatal 5 millóns de euros neste contexto, non? Que fixo o Goberno Vasco? Dixo, ok, fago algo con isto? Non. Puxo 5,5 millóns de euros máis.
E a Xunta leva posto 620.000 euros en 5 anos. E aí van un pouco as diferencias. E logo xa non nos vayamos aos orzamentos propios das comunidades autónomas porque dá un pouco a risa. E non sei xa se dicilo en alto, que sei que non lles importa moito, pero... Levan vanagloriándose meses de que subiron 1 millón de euros os orzamentos de política lingüística para chegar, ojo, a la cifra increíble meteórica de 13 millóns de euros. 13 millóns de euros, estábamos no 2009 orzando máis de 20 millóns de euros. E isto é todo un éxito, chegar aos 13 millóns de euros. Que fai Euskadi con medio millón de habitantes menos? 93,5 millóns de euros o ano pasado orzados. É que a comparación resístese pouco, 8 veces máis. Xa non me poño en Cataluña, que é certo que ten máis habitantes, que están 275 millóns de euros para políticas lingüísticas. Pero claro, cuspir para arriba, cuspir para o Estado, é moi fácil. Eso sí, con toda a razón do mundo. Logo, así por curiosidade, mirei tamén o que fixeron en Valencia, e en Valencia o que fixeron foi reducilos ata 17 millóns de euros. Supoño que será casualidade, e ademais eliminaron todos os organismos de normalización lingüística. Con isto o que digo é que deben ser un pouquiño máis humildes e enarbolarse aquí, pois non enarbolarse aquí certas cousas. Xa lles digo, 5,5 millóns de euros fronte a 620.000 da Xunta neste contexto e a nivel xeral 13 millóns de euros fronte a 93,5. Pero máis aló de cifras. Deben ser máis humildes porque teñen un pasado ben longo, ademais, teñen un pasado ben longo. A mí non me importa en absoluto que veñan aquí e se dean unha especie de Galician washing, que se sintan super defensores da lingua. Pareceme maravilloso, collen a bandeira, saian aquí, poñan en riba, le envolvan o pescozo, non sei, o que queiran, pero claro, é que o pasado é moi longo, o pasado é moi longo. Vostedes votaron sempre non a todas as iniciativas que trouxemos aquí de normalización lingüística, dende a máis pequeniña ata a máis grande. Ata máis ambiciosa, desde a máis pequeniña ata máis ambiciosa. Entón, pois, bueno, é que incluso xa é unha anécdota, pero incluso lle cambiaron o nome á Secretaría Xeral de Política Lingüística, pasáronlle a chamar a Secretaría Xeral da Lingua. Cual? Non sei, pero a Secretaría Xeral da Lingua. Son pequenas anécdotas que che van dicindo por onde van os tiros. E incluso neste Galician washing que se quere dar aquí, a semana pasada, ratificaron o seu non a que Galicia formara parte da UNESCO. Nin iso. E logo xuntanse ben forte o domingo, que eu entendo moi ben, hai que quererse, é superimportante, é dicir que moito autogoberno e moita valentía e ambición de país. Carai, pois debe ser homeopática, supoño. Pero miren, ao que estamos, no tema do que estamos, porque isto é importante. Eu hoxe, por poñer un exemplo, para buscar certos datos, empreguei o chat GPT, porque che pon as fontes e é moito máis rápido. E fixeno en galego, e recibín a información en galego. E podo recibir en galego grazas ao proxecto NOS, porque senón non a podería recibir en galego, porque OpenAI non poñería un peso, e a xunta xa non digo nada, non poñería un peso para fornecer desa posibilidade, dese dereito, a xente de poder consultar a súa plataforma en galego. E por iso, como estamos falando de pantallas, de digital, onde está a xente, sobre todo a xente máis moza, que ao mellor non escoita unha palabra de galego e sobre todo non o sabe falar un terzo dos menores de 15 anos, pois por iso é onde ten que estar. O que non entendo é que se estamos aquí sentíndonos os máis defensores da lingua galega, non entendo como logo se traemos aquí que as redes sociais podan estar na nosa lingua, votan non. Sinceramente, non entendo. Non entendo porque se reclamamos poder ser atendidos e atendidas sempre en galego, se así o desexamos, na sanidade pública, votan non. Non entendo por que votan non se queremos relacionarnos ca xustiza en galego. Por que votan non? Non entendo por que votan non que podamos aumentar porcentualmente ou chegar a dar o debate tan sequera de aumentar a porcentaxe de materias en galego. Por que votan non se son os defensores da lingua? Eu podería empregar mis frases, pero voulle dicir unha que lle dixeron perfectamente no Consello da Cultura Galega. Miren, señorías do PP, xa non cremos nos Reis Magos, xa non cremos nos Reis Magos, pode entrar aquí o que queiran, sabemos perfectamente que é para chocar co Estado. Neste caso coincidimos totalmente, porque é certo, e porque fan falta eses 15 millóns de euros, pero enganan a quen queiran enganar. Ese sectarismo que teñen o BNG, sinceramente, non lle importa, porque aquí non nos importa, porque aquí traballamos para poder falar e empregar a nosa lingua
en todos os contextos. E danos igual quen a promova e de onde veña a proposta. Nós non somos o PP, a nós móvennos os dereitos, aí a outra xente pois móvenlles as dereitas. Moitas gracias. Moitas gracias. Peche do autor da proposición non de lei, señor Ferro. Moitas gracias, presidenta. Señorías, aquí hoxe o debate é moi claro. Debe Galicia reclamar os fondos comprometidos no PERTE Nova Economía da Lingua? Sí ou non? Quedoume claro que o Bloque Nacionalista Galego, así o entendín eu, polo menos, que vai apoiar esta iniciativa, aunque, lóxicamente, reivindicaron as súas posicións, o seu modelo lingüístico, que nós non compartimos, por eso non podemos aprobar moitas das iniciativas que vostedes traen aquí. Falou das inversións comparándonos co País Vasco, pois, bueno, eu teño familia no País Vasco, non teño máis capacidade para chegar ao País Vasco, ao goberno do País Vasco, pero non sei, a mellor non están facendo tan ben as cousas, porque os que falan euskera pois non son tantos con esa desproporción orzamentaria que vostede citou, se é que é así, pero bueno. Mire, hoxe non falamos de política lingüística tradicional, falamos de intelixencia artificial, de competitividade, de innovación e de futuro. Dicir que menos de 5 millóns de euros son suficientes cando se anunciaron 1.100 é simplemente aceptar unha posición secundaria para o galego. E iso nós non o podemos aceptar. E repito, señora Longueira, xa o dixen na primeira, non é unha confrontación co Estado. Creo que simplemente é unha exixencia do que nos comprometeu o Estado que nos iba a dar. Por iso creo que se alguén vota en contra desta iniciativa terá que explicar por que renuncia a máis investimento e por que considera suficiente o que claramente é insuficiente. Nós vámoslo a reclamar e facémolo con serenidade, pero tamén con argumentos e con lealdade institucional, porque o futuro do galego non se pode deixar a inercia. Hoxe esta Cámara pode mandar unha mensaxe clara. Galicia non se conforma e pide o que lle corresponde, porque quere estar na primeira liña da nova economía da lingua. Galicia fixo os seus deberes. Mentras Galicia cumpriu, o goberno central incumpriu. Séguenos debendo eses 10 millóns de euros. Xa aprobamos aquí unha iniciativa sobre este asunto. Incluso vostedes, os dous grupos, se puxeron de acordo en Madrid na investidura con este tema, con varios temas de fondo, con un deles existe. Si están de acordo en Galicia, pois tamén poderán estar de acordo en Madrid, ya que solicitemos eso a Madrid. Podemos converter a Galicia nun polo tecnolóxico de referencia, tecnolóxica, pero fai falta diñeiro, fan falta eses recursos. O Grupo Socialista presentou esas dúas enmendas que en apariencia matizan a nosa proposta, pero que no fondo valeiran o contido. Na primeira pretenden sustituir fondos solicitados por fondos concedidos unha vez cumpridos todos os requisitos do Real Decreto 958/2022. É dicir, condicionan a reclamación política de Galicia á validación previa do propio goberno que está incumprindo. Señorías, iso non é defender os intereses de Galicia, iso é asumir o marco e a posición do Ministerio e renunciar á reivindicación. A segunda emenda pretende engadir que a Xunta inclúa fondos propios no marco das súas competencias. Xa o dixen antes, a Xunta leva moitos anos, lóxicamente, ten a obligación de facelo, financiando políticas lingüísticas con fondos propios, poñendo moitos recursos, pero o que estamos defendendo hoxe non é se Galicia debe facer os seus deberes, que os está facendo, é se o goberno central está facendo os seus deberes e vai a pagar o que comprometeu. Non aceptamos, polo tanto, que se desvíe o foco, non aceptamos que se dilúa unha reclamación lexítima señora presidenta, nunha reclamación lexítima nunha redacción condicionada e ambigua. Esta iniciativa é clara, non hai excusas, sen subordinar
os intereses de Galicia aos cálculos partidistas de Madrid. Por iso non podemos aceptar as súas emendas e vamos a rexeitar. Mais nada e moitas gracias. Moitas gracias. Continuamos coas proposicións non de lei, neste caso do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, por iniciativa da dona María Cristina Fernández e dona Ariadna Fernández, sobre as medidas que debe levar a cabo a Xunta de Galicia para mellorar a situación do alumnado con necesidades educativas especiais. A esta proposición non de lei presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario Popular e para defender a iniciativa ten a palabra dona Cristina Fernández. Boas tardes a todas e a todos. Cando estes días preparaba esta intervención, pois dime conta de que este asunto en concreto, este debate, a falta de personal suficiente de atención educativa, pois ven a este Parlamento de xeito recurrente. Unha falta de recursos debido principalmente ao aumento tan significativo do alumnado con necesidades educativas e, por outra parte, porque levamos 17 anos sufrindo recortes do Partido Popular na Xunta de Galiza. É moi evidente que este goberno do Partido Popular estáse a rir de toda a comunidade educativa e o fan a cara descuberta, sen medias tintas, pasándose polo forro toda a normativa que ampara, garante e defende os dereitos de todo alumnado, especialmente aquel máis vulnerable, aquelas nenas, nenos e adolescentes que non poden avanzar sen os reforzos e apoios que necesitan. E todo isto vostedes xa o saben, porque levamos dende o verán nos que en cada sesión plenaria, en cada comisión de educación, se están a reclamar estes dereitos, onde o mesmo conselleiro de Educación ten mentido cara a cara ás familias dicíndolle que as súas fillas e fillos tiñan os recursos que precisaban. E saía daqui e a súa propaganda terminaba no TLPP. Si que vostedes, señorías do Partido Popular, importalles ben pouco o que hoxe poidamos decir sobre estas necesidades de apoios e reforzos que ten o alumnado, das ratios tan elevadas nas aulas que afecta a todo o alumnado, dun profesorado que está maltratado e precarizado laboralmente, con problemas de saúde mental por non poder atender a todo o seu alumnado, incluso centros con escaso persoal de limpeza e tamén administrativo. Vostedes non queren saber o que sinten ou pensan as familias afectadas, que levan 6 meses cos seus fillas e fillas esperando na cadeira, perdidas na aula, sin entender o que acontece ao seu redor. Alumnado que, por certo, vostedes contan un a un para chegar a ese case 94% de inclusión nas aulas, sen importarlle se para iso teñen os recursos que precisan. Seguro que estou a aburrir as señorías do Partido Popular en este momento, porque xa o saben. Despois xa terán a oportunidade de subir aquí a este atril e falar de todos os proxectos, estrategias, protocolos, estatísticas e datos falseados que traen aquí para desviar a atención do que é imprescindible e necesario para unha educación de calidade, como é docentes en número suficiente, reforzar os orientadores, aumentar de xeito estable os pedagogos terapéuticos e audición e linguaxe, así como persoal cuidador, mellorando a ratio en todos os niveis e etapas educativas, computando por 2 e por 3 o alumnado NEAE, así como devolver ao profesorado os seus dereitos roubados polo Partido Popular no goberno da Xunta durante todos estes anos. Só así poderemos falar dunha educación de calidade e inclusiva. Porque o que venden vostedes non é inclusión, non son inclusivas as aulas específicas, como tampouco é inclusivo o desvío de matrículas a centros de educación especial para que ese alumnado precisamente non estorbe nos centros ordinarios e de paso, a forrarnos aí uns cartos que despois desviaremos cando conveña os centros privados. Solucións, por certo, que son contrarias aos dereitos do alumnado que garante tanto a Convención sobre os dereitos das persoas con discapacidade e a LOMLOE, que é a lei Vicente, ou a orden da propia Xunta de Galiza do 8 de setembro de 2021 que regula a atención á diversidade. Esa nos contarán
que isto vai de cadros de persoal, de catálogos docentes que vostedes non actualizaron, por certo, en 17 anos, ou de xestión de recursos limitados. Pero agora tamén din que se trata de que os apoios e reforzos que son necesarios non fai falta que os impartan os especialistas, tamén poden facelos o resto do profesorado. Bueno, pois habrá que preguntarlles a eles con que horas e en que condicións e quen se vai a encargar despois dunha listaxe interminable de tarefas para gardas de todo tipo, para activación de protocolos, seguimentos do alumnado con risco de suicidios, impulso a proxectos educativos, horas de formación, etcétera, etcétera, etcétera. Acompáñanos hoxe na tribuna, pois aproveito para saludalas as representantes sindicais e tamén de AMPAs Galegas, a Confederación Galega de AMPAs, que levan anos traballando polos dereitos educativos das súas fillas e fillos sen que a inspección e as direccións territoriais se dignen a atendelos. O Goberno da Xunta leva anos vendendo a inclusión, a comunidade educativa, pero con esta propaganda enganosa o alumnado queda desprotegido, desatendido e paga un prezo excesivo. Vostedes están a botalos aos leóns. E miren, hai un exemplo claro dun centro que representa estes días a calquera, en calquer punto do país. No CEIP Campolongo de Pontevedra, pois levaban pedindo unha cita con inspección dende o 1 de decembro. Tiveron que recurrir á Valedora do Pobo, que manifestou que a Xunta de Galiza non lle contestaba e que era para eles unha obriga legal. Realizaron moitas concentracións, unha delas foi diante do edificio administrativo da Xunta de Galiza en Pontevedra, e por fin estes días pois admitiron que lles van a enviar reforzos que aínda están por determinar, despois de todas estas movilizacións. E vou ler algúns comentarios que serían publicados estes días na prensa de pais e nais deste centro, que decía, por exemplo, Cristina, unha nai, pido que non xoguen coa saúde mental dos nenos. Luciana dicía que tiña unha nena con dificultades de linguaxe e non entendo como non vai a recibir os apoios que precisa. Tanto falan de inclusión, pois que a practiquen. Fernando Estévez, un pai de un neno con autismo, cun informe do seu neuropediatra, pois recomendaba ese apoio especializado e tampouco lle deron. Olaya Rodríguez, cunha nena con dislexia, que tamén decía hai pouco persoal e nenos que se están quedando atrás. Así que estes son casos reais con nomes e apelidos, que están en aulas ordinarias nunha situación aparentemente inclusiva, pero que de feito non é tal. Pero este caso, como xa temos dito, non é un caso puntual. Pasa o mesmo co CPI do Monte dos Postes en Santiago, no que faltan PTs e a eles. No CEIP San Xoán de Filgueira en Ferrol falta un PT. Os centros de CEE Muxía precisan profesorado, especialistas e persoal coidador. No CPI Virxen da Cera de Monfero, Educación retirou un coidador a un neno autista. E precisamente porque miraban que tiña autonomía suficiente, tanta autonomía que a nai ten que ir todos os días a cambiarlle o pañal a este rapaz. Así que todos os centros de Salvaterra de Miño precisan máis efectivos, todos, igual que o resto no Condado, en Lugo, na Mariña, a Costa da Morte, Barbanza, o Salnés, Morrazo, Vigo, e así seguiríamos toda a tarde unha lista infinita. Unha enquisa realizada pola Federación de AMPAs da Coruña e a súa área reflicte, e saliu en prensa estes días tamén, que o 78% dos centros ten ratios elevadas sin reforzos suficientes e o 65% denuncia a falta de profesorado especialista. O 55% afirmaba que a atención á diversidade depende de apoios parciais e discontinuos. E, por fin, concluía que o 74% dos centros ordinarios ten alumnado con necesidades educativas especiais sen persoal coidador suficiente. Así que tamén comentaban que o Centro de Educación Especial de Referencia carece dos efectivos para realizar desdobres e atención directa en casos de discapacidades severas. Así que o Goberno do Partido Popular na Xunta de Galicia debe deixar de mirar cara a outro lado, asumir que están gobernando e que son responsables do que acontece dentro dos centros educativos e, polo tanto, compételles resolvelo. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular, señor Santamaría.
Grazas, presidenta. Señorías, o que trae hoxe aquí o BNG pois non é unha proposta seria para mellorar a inclusión educativa. O que trae, unha vez máis, ao igual que o fixo o señor Bouza no anterior pleno, é ruído político cun tema extremadamente sensible como é a atención á diversidade. E iso, señorías, é profundamente irresponsabilidade. O BNG pretende facer e decir que a Xunta de Galicia só se dedica a recortar en educación, en a educación á diversidade, e non sei como non se lles cae a cara de vergoña e teñen a capacidade de decir tremendas mentiras a cara das familias, dos rapaces e destes deputados. Claro, cando temos 31.756 docentes, a cifra máis alta da historia da nosa comunidade, con menos alumnado e con 153 profesores máis que o curso pasado, cando en 15 anos duplicamos os especialistas en pedagogía terapéutica e audición e linguaxe, cando no conxunto do sistema hai alrededor de 5.000 profesionais dedicados á atención á diversidade, case o dobre que en 2009. Queren dicir vostedes que cando gobernaban vostedes, nesa época a educación era moito peor que agora, con menos profesorado, máis alumnado, menos recursos. Esa é o recorte da Xunta de Galicia. Claro, é que vostede ven aquí e di ca boca aberta. Non, agora chegarán o portavoz do Partido Popular e dirá datos que son falsos. Vostede non dixo ningún dato, ningún dato. Dedicouse a dicir, claro, hai un erro por aquí, un problema por alá, datos. Os datos son os que son, e os datos mostran a realidade, esa que non quere ver o BNG. E non son opinións, como digo, son datos, porque a realidade é que o BNG da man da Ciga leva anos dicindo non a absolutamente todo o que supón mellorar a educación pública galega, non a redución progresiva das ratios, non a ponderación do alumnado con necesidades especiais, non a mellora dos agrupamentos e mesmo non as melloras ao profesorado, a eses que din defender día tras día, pero a realidade é que non tras non por parte do BNG. Señorías, Galicia é hoxe a comunidade máis inclusiva de España, e iso din os datos. Temos unha das mellores ratios alumno-profesor do Estado, e nos centros de educación especial unha ratio de 3,3 fronte ao 5,2 da media estatal. E segundo PISA, Galicia está a cabeza tamén en equidade. E son datos do Ministerio e datos de PISA, non son propaganda nin bulos do Partido Popular, son datos do Ministerio e de PISA. E xa que falamos de datos e de rigor, xa que non tiven a oportunidade de volver a ter un turno no pleno pasado, permítame unha precisión ao señor Bouza. Estaría ben que, antes de chegar aquí, facer vídeos unha vez que acaba o pleno, pois mirara ben os conceptos que utiliza, que vostede, ademais, é mestre, que revisase a documentación do seu propio Ministerio. Inclusión e integración, estamos de acordo en que son conceptos diferentes, pero vostede creo que non comprende que é cada un. Vostede pediu aquí máis integración en menos inclusión. A inclusión, señor Bouza, é un paso máis que a integración, é adaptar o sistema para que todo alumnado non é coller a un neno, metelo nun aula e xa está. Eso é a integración que vostede defende. A inclusión que defende a Xunta de Galicia é dotar a ese alumnado de recursos, de docentes e de material necesario para estar realmente incluído na aula, non integrado como vostede defende. E ten aí o vídeo para revisalo, Non sei se despois o borrarán ou non, eu espero que sí, porque o que están é a enganar a xente, e espero que rectifique e pida desculpas, xa que ten o seguinte turno. E tamén quero que lle pida disculpas a un centro, ao centro de Gándara de Monforte de Lemos, un centro que vostede nomeou nese listado que vostede trouxe no último pleno. Un centro, vostede mandoume facer os deberes. Nós fixemos deberes, puxémonos en contacto co centro e preguntámosles cal é esa demanda que necesitan. Non hai ningunha. Non entenden por que o señor Bouza incluiu o nome dese centro nesa listaxe. Só tiveron unha demanda cando comezou o curso. Saben canto tardou a Consellería en ter
esa persoa que demandaban ese docente no centro? Poucos días, señor Bouza. Non sei porque vostede, nin o centro sabe por que vostede nomea nese listado. Que pasa? É mentira. Claro, o rigor do señor Bouza, eu entendo que vostede últimamente está con moito traballo, non? 40 iniciativas ao día, contando festivos, contando fins de semana, 5.900 iniciativas en poucos meses que leva vostede aquí. Non sei como o seu equipo non ten... Que ven o señor Bouza e estamos temblando porque 5.900 iniciativas, 5.900 iniciativas. Moitos de vostedes preguntaránse que pasa, o señor Bouza non durme, non come, non ten vida privada, que va? Non. O señor Bouza saben o que pasa? Saben o que fai o señor Bouza? A conducta do señor Bouza consiste en rexistrar múltiples iniciativas que son idénticas, todas as iniciativas, que teñen a mesma exposición de motivos, diferente únicamente pola súa forma documental. Mira, eu teño aquí iniciativas presentadas no mesmo día, sobre a contía que recaudou Augas de Galicia polo cobro do canon de auga no Concello. Un Concello, outro Concello, outro Concello, outro Concello. Ano 2012, ano 2013, ano 2014. Claro, non será mellor, señor Bouza, poñer todos os concellos nunha mesma iniciativa ou polo menos preguntar, que está preguntando no mesmo día vostede. Pode preguntar nunha mesma iniciativa por esa contía do ano 2012, 2013, 2014, pero claro, queda mellor dicir que presenta 40 iniciativas ao día, 5.900 iniciativas, así co peito ben grande, Así chega vostede e di 5.900 iniciativas, Non sei que opina o seu compañero Fon, que só presentou 90, Claro, eso non é traballar. En 5 meses chegou o señor Bouza e capitalizou aquí o Parlamento de Galicia. Miren, señorías, fronte ao ruído do BNG, fronte ás palabras do señor Bouza, o Goberno galego fixo o que ten que facer: negociar, acordar e cumprir. En 2023 asinouse un acordo de mellora cos sindicatos, ao que recentemente se sumou o CESIF. Ese marco está permitindo melloras reais e efectivas, baixada progresiva de ratios, melloras nos agrupamentos, reforzo da inclusión, avances nas condicións dos centros e do profesorado. Claro, quen non estaba? Señorías, quen non estaba? Vostedes o saben, non? A CIGA, non? A CIGA non estaba. Por que non está cando se negocian melloras do profesorado e da educación pública? Porque non están, digo vostedes. Claro, por eso nós trouxemos unha emenda que o que di é seguir negociando estas melloras, seguir avanzando da man dos sindicatos, eses que coñecen a situación real dos centros e do profesorado. O que non é normal é recibir por parte da CIGA o non continuo a estas melloras na educación pública galega. Como digo, a Xunta de Galicia e dende o Partido Popular seguiremos traballando e facendo o que se está a facer. Falaban vostedes de catálogo. Máis de 700 profesionais en PTs e a eles por riba do catálogo. Claro, vostedes piden que se modifique, pero que aínda que se modificara xa temos 700 profesionais máis por riba do que vostedes piden. E tamén esa estrategia galega dotada de 116 millóns de euros ata 2023, que permite unha FP adaptada, acompañamento para o alumnado NEAE, itinerarios formativos adaptados, programas de acollida para alumnado estranxeiro. Esas son políticas reais da Xunta de Galicia, non o fume que vende o Partido Socialista e o BNG. E, por suposto, claro que os recursos teñen que adecuarse á realidade dun mapa educativo e que cambia cada curso. Claro que sí, e hai que atender o 100% das necesidades, pero con criterios técnicos, transparencia e garantías. E iso o que non imos permitir eleccións do Bloque Nacionalista Galego e da CIGA, que sempre din non a todo o que é mellorar a educación pública galega. Moitas grazas. Moitas gracias. Do Grupo Socialista, señor Bouza.
Vaya, vaya. Vaya, vaya. Non sabía que hoxe debatíamos sobre o ego danado dun deputado do Partido Popular nesta Cámara, pero encantado de poder facelo, señor Santamaría. Porque, mire, voulle explicar unha cousiña. Vostede, como non rexistrou aínda ningunha iniciativa para poder saber o que responde ou non a Xunta de Galicia, sabe por que o Grupo Parlamentario Socialista tivo que facer e preguntar iso individualmente por cada ano de Augas de Galicia? Porque Augas de Galicia non contestou ao primeiro requerimento que fixemos de anos agrupados, que lle dean ben os datos, señor Santamaría. Por iso, dentro das capacidades que ten este deputado e dentro das funcións lexítimas que ten un deputado, que fai é preguntar. Vostede é o que ten que explicar xustamente cal é a súa función nesta Cámara, aparte de vir aquí a facer gala do que fai ou non fai a Xunta de Galicia. Polo tanto, a ver, cando veñamos aquí a dar leccións, porque foi vostede o que veu a tachar ao Grupo Socialista de non traballar. E ao final saiu trasquilado. Por qué? Porque o seu ego foi danado polas iniciativas que tiña registradas nesta Cámara. Eu aquí nesta tribuna non falei das que eu levaba registradas. Pode revisar o vídeo, eu non falei das que eu levaba. Eu puxen de manifesto as que vostede estaba para criticar o traballo do resto de grupos. E aí está o diario de sesións para retractalo. Pero eu vou a centrarme no debate que hoxe nos ocupa, porque o BNG trasladaba un tema importantísimo e non o ego dun deputado do Partido Popular. Imos a falar realmente das cuestións importantes, porque rirse aquí das cuestións que realmente reclama a comunidade educativa é o que ten a ben o Partido Popular. E ten a ben porque eu quero saudar aos representantes da comunidade educativa, que son os que están ali a pé do cañón, defendendo realmente os intereses do sistema educativo público de Galicia. Claro que sí. E aparte se ven aquí a decir, no, é que hai 5.000 profesores máis, haberá que darlle as gracias á Xunta de Galicia. E mire, señor Santamaría, tome nota tamén disto. Sabe por que non temos os datos? Porque a Xunta de Galicia non nos contesta para saber o número de profesorado que houve no 2009, no 2010, no 2011, no 2012, 13, 14, 15, e farémolo tamén individualmente. Por qué? Porque a Xunta de Galicia non responde. Esa é ao que vostede debería estar aquí reclamando, que a Xunta de Galicia lle facilite aos deputados desta Cámara, os representantes do pobo galego, como vostede, que os colleron para representar ao pobo galego e non para vir aquí a descalificar ao resto de deputados por facer o seu traballo. Facemos preguntas para que se nos responda e non que nos responda a Xunta de Galicia fagan a conta. Iso é o que responde a Xunta de Galicia nas súas respostas, ou enviarnos ligazóns para que o resto de deputados vexamos o que xa escoitamos na comisión. Esa é a realidade. Polo tanto, nos preguntamos cales son eses profesorados que houbo e cal é o número de alumnado con necesidades educativas no ano 2009 e no 2026. A que hai máis do dobre? Vostede ten os datos? Ten os datos vostede? Seguramente non será por presentalo por o artigo 9, pero se ten os datos, facilíteos aquí nesta Cámara. Enteos na presidenta deste Parlamento para poder coñecer o resto, porque nós, polo menos, non os temos, porque os pedimos e non se nos facilitaron. E tampouco están publicados. Publiquen vostedes eses datos e falamos con datos. Eses sí son datos. Por certo, señor Santamaría, ao mellor non llo comentaron, pero os datos que publica o Ministerio son facilitados pola Xunta de Galicia. O 93% do que vostede se refire é unha publicación da Xunta de Galicia e aí está referenciado no propio Ministerio, di fonte Xunta de Galicia, e que hai que ler os informes completos, non soamente falar do que nos di a Consellería. Eses son os datos reais, polo tanto non son fontes do Ministerio, diga vostede correctamente as cuestións, son fonte da Xunta de Galicia. Yo mimé conmigo, iso é o que fai a Xunta de Galicia cos seus propios datos. Polo tanto, claro que a día de hoxe o alumnado necesita moitísimo máis apoio e necesita moitísimo máis profesorado do que hai. Claro que sí, esa é a realidade, é o que estamos defendendo nós, o que está defendendo a comunidade educativa, o que estamos traendo ao Parlamento, e sí, aínda que lles moleste, semana sí e semana tamén, e o volveremos a traer as veces que faga falla, para que se actualice ese catálogo, que a última vez que se fixo foi no ano 2007, no 2008, ou en moitas ocasións no 2009, no mellor dos casos. Esa é a realidade. E o que estamos pedindo é que se atendan as necesidades educativas de todo ese alumnado que sí, xustamente ten unha necesidade para poder ter un alumnado
con condicións en igualdade. En inclusión, por suposto, claro que sí. E xustamente o que eu indiquei nesta bancada, neste hemiciclo, é que o 93% non é de inclusión, señor Santamaría. O mellor é que vostede non o entendeu, pero é que claro que non están incluídos. Se estiveran incluídos, o que terían é profesorado de apoio que lles dea a cobertura específica para poder ter os seus dereitos garantidos. Esa é a realidade. Esa é a realidade a que nos enfrentamos e, polo tanto, dentro deste panorama, por suposto, apoiaremos esta iniciativa porque creemos que é xusta para o alumnado que ten necesidades educativas, xusta para todas as reivindicacións que se fan pola comunidade educativa e tamén, como non pode ser de outro xeito, dende o Partido Socialista estaremos nas reivindicacións na rúa este sábado apoiando a toda a comunidade educativa que lle di á Xunta de Galicia que escoite xustamente a todos eses alumnos, a todas esas alumnas que o que necesitan é ter recursos reais e efectivos, que é o que hoxe se reclama aquí. A actualización do catálogo, reducción das ratios, maior profesorado. E sí, o listado de centros, por certo, segundo o que se acaba de decir aquí, non o digo eu lín o listado que reclamou as AMPAs galegas. É que, como vostedes non falan coas AMPAs galegas, hai que mirarlle a cara a todo o profesorado que ten realmente esas necesidades na aula. Hai que mirarlle a cara a cada un do alumno ou alumna que ten necesidades educativas e non ten o seu profesor ou profesora. E, sobre todo, hai que mirar as familias que ven como se os fillos e as súas fillas non teñen os recursos suficientes. Se queren, agora, ao rematar a intervención, subimos e falamos con todas elas, con esas ou con todas as AMPAs que vostedes non reciben, para poder escoitar cales son as súas demandas, baixen á terra e poderán saber realmente cales son as reivindicacións e as reclamacións que se fan. Esa é a realidade. A realidade é que saiamos de aquí e podamos escoitar cales son as necesidades educativas. E iso é o que estamos pedindo aquí, por certo, o mesmo que se pedía a semana pasada. Con total normalidade. Incluso a semana pasada, máis light. Pedíamos un informe. Vostedes votaron en contra de facer un informe de como está a situación da pedagogía terapéutica e de audición e linguaxe. Que lle parecía mal diso? Pois votou en contra. Facer un informe para saber como está a situación. Nos di que temos que saber os datos. Queremos os datos, queremos un informe, non nos lo facilitan. Votan en contra, non nos dan a información. Entón, como queren que o saibamos? Vimos aquí a reclamar o que é o que temos que facer. O noso traballo, sí, efectivamente. Vir aquí a fiscalizar o goberno da Xunta de Galicia. É o noso traballo. Polo menos o noso, para o que nos escolleron. E, polo tanto, mentres tanto, reivindicaremos as veces que faga falla, que se faga todo isto. E para rematar, por suposto que todos os avances que sexan acordados cos sindicatos, con todos eses profesionais que fan un traballo enquiomable en Galicia e que tamén ven dentro dun marco estatal que se está mellorando o ámbito das ratios, estaremos sempre de acordo para mellorar, que haxa menos burocracia, que haxa menos ratios dentro do propio centro educativo, porque a menor ratio, maior beneficio para todo ese alumnado con necesidades educativas. Nada máis, Presidenta. Grazas. Moitas gracias. Turno de peche para a autora da iniciativa. Ben, señor Santamaría, vostede quería máis datos, vale, pois os dou, e aparte van a ser da propia Consellería, que son facilitados á prensa aos últimos días do ano pasado. O alumnado NEAE aumentou un 15% entre curso 22-23 e o 23-24. O alumnado NEE de necesidades educativas especiais nun 12%, que pasa un 47% se collemos os datos do ano anterior, do 21-22. Polo tanto, dende o ano 2021, o NEE pasou de 9.181 nenos a 13.517 e o NEAE de 15.873 a 28.148. E o alumnado estranxeiro duplicouse dende 2009, que pasou de 6.746 a 13.517 no ano 2023. Eses son os datos, debería sabelos vostede. Parece que se aburría antes, pero en cambio ahora espabilou. Vaya, moi ben. Ben, neste contexto, pues, a Consellería, dende logo, debería valorar e actualizar ese catálogo que leva, por certo,
certo, 17 anos desactualizado, que vostedes non fixeron nada para actualizalo, e nada ten que ver a situación educativa naquel momento coa que temos agora, e, polo tanto, tampouco a situación de atención específica é exactamente a mesma. Por outra banda, a normativa actual está ben clara. É vostede o que non sabe o que significa a inclusión. Vostede debe saber moito de TikTok e de outras cousas, pero de verdad que de inclusión absolutamente nada. Os alumnos deben ter unha atención personalizada, individualizada e estable, segundo os seus informes médicos ou de orientación. Eso é a inclusión, dentro de aulas ordinarias. E cando non teñen eses apoios e reforzos, non é unha inclusión real. Vostedes os contan, entran dentro dese 94% que vostedes publicitan, pero eso non é unha inclusión real e, polo tanto, o alumnado sale presudicado, moi presudicado, que é o que nos interesa a nos aquí. A vostede aquí nesta atril lle interesaba outra cousa, ir contra algún outro deputado e demais, pero non lle interesaba aquí o alumnado e a moción que nos traemos hoxe aquí. Miren, o profesorado está esgotado, non é chicle, xa non se estira máis e está moi preocupado e non pode atender a un alumnado autista, a un alumnado con TDAH, a unha alumna con dislexia e a 20 compañeiras máis con outras características diferentes. É imposible, ao final, en vez de atendelos, están desatendidos. Eso é o que pasa. Así que, mire, hoxe é martes negro no ensino, mañán mesmo están convocadas distintas movilizacións en 5 concellos do sur de Pontevedra, na comarca do Morrazo, en Cangas, Redondela, en Vigo, no Porriño, en Pontareas. 5 comunidades educativas grandes dispostas a impulsar outras novas movilizacións xunto con outras do país. O sábado 28 a plataforma tamén Defensa do Ensino Público convoca aquí en Santiago unha gran manifestación para reivindicar os dereitos educativos. E na comarca da Coruña, as AMPAs, a Federación de AMPAs, tamén convocou outra na propia cidade. Así que hoxe o BNG ven a defender os dereitos do alumnado, vimos apoiar as demandas do profesorado en procura de recuperar os seus dereitos roubados e, por último, tamén queremos animar e reforzar a loita iniciada polas familias que buscan solventar esta situación dunha vez por todas e que os recursos que necesitan as súas fillas e fillos que non dependan de facer ruído nas rúas, que é o que non queren facer. Queren os reforzos e os apoios, non estar na rúa como vostede di. Bueno, non aceptamos a emenda do Partido Popular porque, ao final, o que queren é seguir enredando con esas representacións sindicais que o que fan, é non beneficiar precisamente o alumnado. Dedíquense a negociar con todos e a negociar realmente o que lles fai falta ao alumno, que é o que necesitan. Continuamos coa iniciativa a proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego de dona Rosana Pérez Fernández e 5 deputados e deputadas máis sobre as medidas e a postura que debe adoptar a Xunta de Galicia respecto da expansión da enerxía eólica mariña en Galicia. A esta proposición non de lei presentou unha emenda o Grupo Parlamentario Popular por iniciativa de Miguel Fidalgo e para defender a proposición ten a palabra o señor Gorka Cuña. Grazas, presidenta. Boa tarde, señorías. Vamos falar de eólica mariña e Galiza e hoxe, como vostedes sabrán, a primeira potencia pesqueira do Estado, unha das primeiras da Unión Europea, con unha flota de perto 4.200 embarcacións que representan alrededor da metade da flota de todo o Estado español, cunhas 11.000 persoas embarcadas. En pesca extractiva, máis de 50.000 empregos, que sumamos marisqueo, industria transformadora, comercialización e servicios asociados. O conxunto da economía do mar, pesca, marisqueo e transformación, achega alrededor do 5% do Produto Interior Bruto de Galiza, con preto dun 5,5% do valor engadido bruto, moi por enriba da media europea, e é o cuarto sector en exportación do país. E, ao mesmo tempo, Galiza é xa hoxe unha potencia en enerxía eléctrica, como ven sendo nas últimas décadas. Segundo os propios datos do Estado e da Xunta de Galiza, o noso país cumpre de feito os 5 grandes obxectivos do Plan Nacional Integrado de Enerxía e Clima. Se ben é certo que algún con unha pequena trampa, como é o de
reducións de emisións respecto do ano de referencia. Pero si cumplimos en porcentaxe de renovables no consumo final, en mellora da eficiencia enerxética, é algo moi curioso que superemos o 100% da electricidade renovable no consumo interior. Para isto, os datos da rede eléctrica de España son moi claros. Nos 5 últimos anos, Galiza exportou 42.216 gigavatios hora. Unha media de 8.433 gigavatios hora ano. E imos darlle unha dimensión real a estas cifras, porque moitas veces falamos de que somos excedentarios en enerxía eléctrica, en torno a un 40%. De feito, estes últimos 5 anos aos que me refiro, fomos un 35,43%. Entón, vamos a poñer algo máis tangible, algo para que nos demos conta de que estamos falando. E para poñer estas cifras en perspectiva, vamos a hacer un exercicio de comparación. Vamos a comparalo con algo que teñen vostedes moi recente, que é a compra do Parque Eólico Mondigo por parte de Recursos de Galicia, Parque Eólico Mondigo situado na Mariña Lucense. Según os datos públicos, ese parque xera unha media de 131 gigavatios hora ano. Ben, por certo, un parque que costou menos de 28 millóns de euros a súa construción e que Recursos de Galicia pagou 75 millóns. Vamos, o negocio do século, señorías, o negocio do século. Ben, pois, facendo esta comparativa, temos que, polos cables que van cara á meseta, por esas autoestradas de electricidade salen cada ano deste país 64,5 parques eólicos Mondigo. 64,5 parques eólicos Mondigo. E seguindo coa comparación, acollendo as declaracións do presidente da Xunta, o señor Rueda, que cando anunciaba que a través desa comercializadora que vai montar Recursos de Galiza, e a través da compra dese parque eólico Mondigo, as familias, alrededor de 500 familias, van ver reducida o 80% a factura eléctrica, con esa enerxía que exportamos, con esa enerxía, falo de exportación entre aspas, porque realmente non exportamos nada porque non cobramos nada por ela, a exportación é outra cousa, non? Pero, bueno, por esa enerxía que sale cara a meseta cada ano, podríamos chegar a pagar allí o 100% da factura eléctrica a todas as familias do país. E ainda sobraría para outro país e medio máis. Concretamente, según os datos do consumo medio familia, chegaría para 2.345.315 familias, cando no país hai apenas 990.000. Estes son os números, esta é a nosa realidade eléctrica. Galicia xa é excedentaria en produción de electricidade, sen que se vexa compensado este papel como terra de sacrificio cun meirande de tecido industrial, pechando ciclos productivos ou cun retorno directo cara ás familias. Non hai que ser moi listo para entender que todo isto imbrica con a nosa demanda histórica dunha tarifa eléctrica galega, por certo, demanda que tanto o Partido Socialista como o Partido Popular votaron en contra nesta Cámara, non neste Parlamento. Este é o contexto no que temos que debatir sobre a enerxía eólica mariña, pero tamén hai que meter outro factor dentro do debate que é unha revisión de cal é o estado do arte, é dicir, cal é o nivel de madurez que presenta a tecnoloxía eólica flotante en grandes profundidades, que é o caso galego. Non somos equiparables nin ao Mar de Norte nin ao Mar de Escocia. Aquí falamos de calados superiores a 1000 metros. Así está nos mapas de batimetría da Unión Europea. Non vai falta ir máis alá que hai fontes oficiais. E a conclusión é inequívoca. Podría citarlles dúcias de estudios de actores internacionais de reconhecido prestixio que falan de que aínda é unha tecnoloxía inmadura e que non é apta para o despregue masivo. Vou citar algún por encima. O IRENA, a Axencia Internacional de Enerxías Renovables, no seu informe sobre eólica flotante de 2025, fala de que a competitividade económica desta tecnoloxía está máis aló do 2035. É un dato que non deberíamos deixar de lado. O propio Departamento de Enerxía dos Estados Unidos lanzou unha iniciativa aló polo 2023, o Floating Offshore Wind Shoot, co obxectivo de reducir, co obxectivo de identificar cales son as posibilidades para reducir os custos de implantación desta tecnoloxía máis no 70%, porque senón é inviable económicamente. E mesmo o Tribunal de Contas Europeo, no seu informe de 2023 sobre enerxías renovables, fala que a enerxía flotante en grandes calados está en fase precomercial, que non existen máis que unhas dúcias de megavatios flotantes en Europa que non pasan de 120 metros de calado. E que hai certos retos que todavía faltan por revisar e superar, como son os fondeos, como son os cables dinámicos de alta tensión e a avaliación de riscos en fondos profundos. E incluso a Axencia Internacional de Enerxía segue colocando prioridades moi claras para o desenrolo da enerxía eólica mariña en grandes profundidades, como, por exemplo, os impactos que teñen no aterraxe a terra das súas infraestructuras de evacuación. Por lo tanto, pretender converter hoxe o noso mar nun mar de sacrificio para unha proba a gran escala dunha tecnoloxía que un dos principais organismos internacionais aínda sitúan
en fase de desenrolo, en fase de aprendizaxe, é canto menos profundamente imprudente. E neste contexto chega a revisión dos planes de ordenación do espacio marítimo, o que lle chaman os POEM de segundo ciclo. E na documentación que nos achega o Ministerio de Miteco, temos o documento inicial estratégico que, de entrada, hai dúas cousas nese documento que, ao noso entender, son gravísimas. Por un lado, recoñecen a inmadurez desta tecnoloxía, a falta de aprendizaxe de tecnoloxía, pero, por outro lado, falan de que a información sobre a afección á actividade pesqueira nas zonas de alto potencial eólico é inexistente ou incompleta. E a pesar disto, o Goberno español insiste en acelerar a implantación eólica mariña nas zonas que, no caso galego, coinciden de cheo con caladoiros. E ahora mesmo sabemos, a través dun estudio do CSIC, do Instituto Español de Oceanografía, de que nun escenario de ocupación desas zonas as capturas podían caer un 4%. Unhas 5.000 toneladas anuais, o que faría unha perda de máis de 11 millóns de euros, e hai que ter en conta que neste estudio non entra a foto artesanal, non entran os buques con menos de 12 metros de eslora. En este escenario temos a Conselleira de Industria que sale públicamente a decir isto de que Galicia aspira a ser un referente na eólica mariña e que o mar galego ten que ser o primeiro en recibir estes proxectos. E que contesta a Conselleira do Mar? Cal é a resposta da Conselleira do Mar ante estas declaracións? Non sabemos. Non di nada a señora Villaverde. E cabe sinalar que o propio Goberno galego, por boca do seu director xeral de Enerxía e Minas, recoñece que dentro do Observatorio de Eólica Mariña de Galiza hai disensións, hai posturas encontradas entre a industria eólica e a industria do mar. E a pesar diso, piden ser os primeiros en someter os nosos caladoiros a unha carreira de poxas deseñada polo Estado e polas eléctricas. E isto é o que hoxe queremos poñer en riba da mesa. 4 cuestións moi básicas. A primeira, instar ao Goberno galego a rexeitar as declaracións do seu titular de Industria, a que desautoricen esas declaracións imprudentes da señora de Lorenzana. Segundo, que nas consideracións que a Xunta emita ao Ministerio de Transformación Ecolóxica no marco das consultas previas exixa calquera revisión dos POEM ou das poxas conte previamente con informes científicos sobre o impacto nos ecosistemas mariños e con avaliacións socioeconómicas para Galiza. Terceiro, que se exixe que o Goberno do Estado que desista de calquera ampliación das zonas para a eólica mariña en Galicia, desista tamén de convocar ninguna poxa mentre non existe esta información e conclusións fundamentadas científicamente. E cuarto, que o Goberno galego apoie expresamente as reivindicacións da Plataforma de Defensa dos Ecosistemas Mariños. En definitiva, señorías, isto non é un debate nin sobre renovables, nin sobre eólica mariña así, nin non, vou rematando, señora Presidenta, senón que é un debate sobre manter a biodiversidade da nosa costa, sobre non poñer en risco o 5% do noso produto interior bruto, de máis de 50.000 empregos, e o futuro da toda a costa galega por un negocio que, ademais, Galicia non precisa para descarbonizarse, como acaba de quedar claro cos datos que se acabo de dicir, nin sequera para garantizar o suministro eléctrico a novos investimentos. Galicia non pode ser unha terra de sacrificio, non pode contar cun mar de sacrificio tamén. Galicia precisa seguir sendo país de portos vivos e con mar de futuro. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Popular ten a palabra o señor Fidalgo. Gracias, señora presidenta. Boas tardes. O Bloque Negacionista Galego, os que non queren industria en Galicia, os que están máis preocupados polos peixes que polos pescadores, presenta unha iniciativa sobre o desenvolvemento da eólica mariña en Galicia. Por iso, o primeiro que compre dicir é que estamos ante un exercicio máis de demagoxia, de contradicción e de hipocresía política. Efectivamente, porque quen sostén co seu voto ao goberno de Pedro Sánchez en Madrid, quen lle dá estabilidade parlamentaria a cambio de absolutamente nada para Galicia, ven hoxe aquí
a pretender dar leccións sobre a defensa da pesca e sobre o modelo da implantación da eólica mariña. Leccións de que? De defensa de pesca, de coherencia. Señorías do BNG, señor Golpe, menos teatro e máis responsabilidade. Quítense a careta que o entroudo xa rematou. O entroido rematou. A postura do Partido Popular de Galicia é clara. Defendemos que a eólica mariña é un sector estratégico, con capacidade para impulsar toda a cadea de valor, para fortalecer a nosa industria local e para situar Galicia como referente europeo nun ámbito de futuro. Sempre, iso sí, baixo un modelo que combine e faga compatible o desenvolvemento das renovables coa actividade pesqueira e marisqueira. Para nós, a pesca é estratégica. Somos o Partido da Pesca. PP, Partido da Pesca. Non o dicimos agora. Demostrámolo con feitos, con políticas de apoio ao sector, con defensa permanente en Europa e en Madrid fronte a decisións inxustas. Galicia é a primeira potencia pesquera do Estado e unha das primeiras da Unión Europea. E iso non se toca. Por certo, a figura de Fraga tamén non se toca, se respeta. Agora ben, España acumula máis de 3 anos de atraso na folla de ruta da eólica mariña. O Plan Nacional Integrado de Enerxía e Clima de 2022, actualizado en 2024, fixaba entre 1 e 3 gigas para 2030. Un obxectivo xa inalcanzable hoxe polo atraso na regulación e nas posas. O Real Decreto 962/2024 deixou pendentes as ordes das posas e, tras máis de 15 meses, só temos unha consulta previa sen texto articulado, polo que as primeiras posas non se prevén antes de finais de 2026, aumentando a incerteza e o atraso. Fronte a isto, Galicia non se queda de brazos cruzados. O 13 de febreiro reuniuse o Observatorio da Eólica Mariña con participación tanto do sector industrial como do pesqueiro e se acordou que Galicia vai presentar achegas a consulta aberta polo Estado e que o fará desde o diálogo e o consenso. Esta consulta termina hoxe, como ben sabe, señor Golpe. Un órgano que representa opinións encontradas e diversas, foi quen, nese momento, de chegar a puntos de encontro. Porque a posición de Galicia, como decía, é clara. Sí a eólica mariña, pero con garantías. Sí ao desenvolvemento industrial, pero compatible coa pesca e con diálogo real cos profesionais do mar. E sí a transición enerxética, pero con planificación rigurosa e baseada en información técnica e científica. No marco do observatorio xa presentamos alegacións ao Real Decreto, demandas de Galicia que foron desoídas ata o momento polo Goberno de Sánchez. E imos insistir nela. En primeiro lugar, que a orde que regule as posas inclúa medidas compensatorias claras para os sectores afectados, especialmente o sector pesqueiro. En segundo lugar, que os criterios non económicos teñan un peso decisivo na valoración dos proxectos. Non pode decidirse todo polo prezo, porque para seleccionar os mellores proxectos hai que valorar os factores socioeconómicos, a integración territorial, a xeración de cadea de valor e as sinerxias co sector do mar. Aplicar, en definitiva, o espírito da recente Lei Galega de aproveitamento dos recursos naturais, porque o que quere o Goberno galego é precisamente que calqueira proxecto que faga uso dos recursos naturais xere riqueza social e económica no territorio. Por certo, o Tribunal Constitucional acaba de darlle razón a Galicia na repotenciación dos parques eólicos. Sí, señor Golpe, acaba de parar de suspender esa parálisis. Ademais, están en proceso de revisión os POEMs, cun segundo ciclo
previsto para 2027. É lóxico que haxa adaptacións nunha tecnoloxía nova como esta, pero esa revisión non pode ser unha excusa para paralizar o desenvolvemento. Se paralizamos agora, Galicia e España perderán a oportunidade de situarse á vanguarda da eólica mariña flotante. E aquí, señorías do BNG, está a gran diferencia. O BNG trae hoxe unha iniciativa que na práctica supón dicir non ao desenvolvemento desta tecnoloxía en Galicia. Mentras tanto, apoia en Madrid ao goberno que impulsa esta regulación e comparte grupo parlamentario cos ecoloxistas radicais en Europa. Señorías, nós non dicimos todo vale. Sen compatibilidade coa pesca non haberá modelo válido. Sen informes científicos rigurosos non haberá apoio. Sen respeto aos profesionais do mar non haberá proxectos. Pero tampouco dicimos non a todo, porque a eólica mariña é unha oportunidade real de carga de traballo, de emprego cualificado e de fortalecemento industrial para a nosa terra. O que non podemos permitir é perder esa oportunidade por falta de planificación do Goberno do Estado nin por unha postura de bloqueo permanente. Porque resulta moi sorprendente o que o BNG, que apoia en Madrid o goberno que redacta os poems e impulsa as posas, veña agora aquí a pedir que se rexeite todo, que se paralice todo e que se diga non a todo. Bravos en Galicia, mansos en Madrid. Os palmeiros de Sánchez, unha vez máis, elixen o non ao desenvolvemento de Galicia, o non á industria, o non á innovación, o non ao emprego e o non ao futuro. O BNG de sempre, arrodillado aos intereses políticos da UPG que non queren unha Galicia de futuro. Ese é o BNG de sempre. Señorías, a eólica mariña é unha oportunidade industrial, é carga de traballo para os nosos estaleiros, para a nosa metalurxia, para a nosa enxeñería, para os nosos portos, é emprego cualificado, é investimento, é fixación de poboación. Vostedes o saben. E Galicia non pode permitirse quedar fora mentres outros territorios avanzan. O que Galicia sí que non vai aceptar e non vai aceptar nunca son decisións que ameacen o noso sector pesqueiro. O Partido Popular ten unha posición coherente e precisamente por coherencia presentamos unha emenda para que o Goberno galego defenda a eólica mariña como o que é unha oportunidade para Galicia. Para iso nos escolleron os galegos hai 2 anos, para gobernar e para tomar decisións. Nada máis e moitas gracias. Muchas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario Socialista, señora Iglesias. Grazas, presidenta. Boas tardes a todos e a todas. Señor Fidalgo, non lle dou a razón o Tribunal Constitucional. Alzouse a suspensións dos preceptos impugnados. Esa aclaración é importante para, sobre todo, o tema da precisión é importante. Señorías, hoxe non estamos debatendo só sobre eólica mariña, estamos debatendo, pensamos as socialistas de Galicia, do país que queremos ser. Un país que mira cara adentro, un país que mira cara fora, con ambición. Un país no que se inculca a desconfianza e se rexeita de plano por sistema, ou un país que planifica, regula e que pode liderar 2 sectores estratégicos no noso país, como é a pesca, pero tamén a eólica mariña. Porque o que nos trae hoxe aquí o BNG é unha proposta que en esencia pide rexeitar de plano a eólica mariña no país. E nos dicimos non con claridade, señor Golpe, non ao rexeitamento dogmático a priori, non a política que só mira cara adentro e non a perder o tren da innovación, das renovables e, sobre todo, tamén de todas as sinerxias e as empresas auxiliares que se vai a crear alrededor da eólica mariña. E pedimos, evidentemente, coexistencia co sector pesqueiro, porque pode haber esa coexistencia e compatibilidade.
Cal é a realidade xurídica e tamén a madurez da eólica offshore en España? Isto é importante porque debemos dar respostas claras aos galegos e ás galegas, sobre todo non insuflemos a desconfianza, porque sí. A primeira resposta clara que é moi importante é que houbo planificación na eólica mariña no Goberno de España. Houbo diálogo e houbo criterios técnicos e científicos. O Plan de Ordenación de Eólica Mariña, o POEN, foi aprobado polo Goberno de España en febreiro do 23, logo dun diálogo serio con sectores afectados, co rigor técnico e científico, no que se definiron 5 zonas de desenvolvemento eólico, as ZAPER, no que a nosa costa está incluída na zona noratlántica. É moi importante salientar que o POEN, o Plan de Ordenación de Recursos Mariños, foi avalado polo Tribunal Supremo, logo da demanda interposta pola Plataforma en Defensa da Pesca. Non é unha opinión política, é que xa dixo o Tribunal Supremo que non houbo arbitrariedade por parte do Goberno de España en esta planificación da eólica mariña. Tiveronse en conta informes científicos, avaliouse o impacto da pesca, houbo consulta cos sectores. Repetilo unha e outra vez non cambia os feitos. A segunda resposta que temos que darlle tamén aos galegos e as galegas é que hai unha folla de ruta definida claramente polo Goberno de España nun Real Decreto, que é o Real Decreto 962/2024, no que é importante salientar que se vai a establecer un procedimento de concurrencia competitiva, non como fai a Xunta, que dá os parques eólicos só con autorización e temos un cauce eólico 90 parques suspendidos polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Vanse ter en conta criterios de impacto socioeconómico, creación de emprego, creación de empresas, sustentabilidade ambiental, monitoreo continuo sobre a pesca, viabilidade técnica e financiera, innovación tecnolóxica, a creación de ecosistemas industriais e sinerxias nas zonas onde saia a subasta. A terceira resposta é que os primeiros informes do Instituto Español Oceanográfico, do CSIC, como apuntou tamén o señor Golpe, sinalan, é verdad que o coñecemento actual, evidentemente non están instalados todavía a eólica mariña na nosa costa, o impacto pode ser baixo, moi baixo, menor a un 4%, compatible coa actividade pesqueira e a planificación e seguimento. É importante tamén incidir que neste informe de 188 páxinas establecese menos dun 4% de afectación á pesca coa hipótese de que se suprima o 100% na actividades das zonas afectadas. É dicir, que pode incluso ser menor porque hai compatibilidade de coexistencia da pesca coa eólica mariña flotante que se prevé na noso mar. Por tanto, con estas 3 respostas claras que vou darlle aos galegos e as galegas, por que o BNG trae esta proposta de rexeitamento de plano? Por que ignoramos a sentenza do Tribunal Supremo que di que a planificación foi correcta? Por que ignoramos os informes científicos e técnicos que temos en riba da mesa? Sustituímos datos por consignas. Para nós, esa ambivalencia amosa, e digo yo dende o cariño, señor Golpe, que sabe que lle teño incoherencia do BNG neste eido das renovables. O BNG di que non está en contra das renovables, seino, pero di que está a favor da transición ecolóxica, di que quere soberanía estratégica, pero cando chega a hora da verdade, de novo volvense situar detrás da pancarta e de plano din non a eólica mariña. Iso, señorías, é soprar e sorber o tempo. Non se pode dicir que queremos liderar a transición ecolóxica ao mesmo tempo bloquear un sector chamado a ser estratégico para Galicia. Non se pode dicir que queremos industria verde sostible cando realmente o que fai a verde a nosa industria é que exista enerxía renovable, que se poda nutrir esa industria. E logo está, que creo que tamén é importante poñelo de manifesto, como nós entendemos as socialistas de Galicia, que mostrou esa pinza, esa unión entre o PP e o BNG, porque no Congreso das Diputadas e dos Diputados, o PP e o BNG votaron xuntos para atrasar a primeira subasta de eólica mariña en Galicia. Votaron xuntos. E o BNG di defender un modelo propio, pero o PP quere dicir que quere industria. E, mentres tanto, a Xunta de Galicia, co presidente Rueda, tamén a señora Lorenzana, pedía, fai unha semana, ser a primeira comunidade autónoma en beneficiarse da primeira subasta de eólica mariña. En que quedamos? Quere o goberno do PP liderar o proceso ou vai cambiar a posición cando Feijóo lle dé
orde de confrontar co goberno de Pedro Sánchez, que é a política que está seguindo o señor Rueda, porque é súa incoherencia, que hoxe queda en evidencia porque, como outros asuntos, o seguidismo que fai o señor Rueda de Feijóo, na financiación autonómica, na quitada de débeda, no reparto de menores migrantes, na política industrial, en Altri, a este paso que amosa Rueda que o único que lle gusta é a propaganda, a festas, celebracións, eso sí, son unha máquina, pero que mirar para Galicia moi pouco. Despois, nós entendemos que por parte do Grupo Socialista hai que fuxir dese dogmatismo. Galicia necesita equilibrio, rigurosidade, estrategia industrial, enerxética, mirar con luces longas, necesita cabeciña e tamén planificación que falta por parte do Goberno galego. E non todo é branco e negro. Isto hai unha matice de grises moi importante. A Eólica Mariña non vai a ser a salvación automática das renovables, do cumplimento dos obxectivos do PNIEC, nin a destrucción reversible da nosa pesca. Nós queremos a coexistencia. É unha tecnoloxía nova. Como a tecnoloxía require regulación, seguridade xurídica, que está no POE, no Real Decreto aprobado, na subasta ahora en consulta, avaliación ambiental rigurosa, seguimento científico, que se teña en conta os impactos socioeconómicos e o beneficio social para os territorios afectados, pero rexeitala de plano unha postura ideolóxica, queremos nós, pero non técnica nin tampouco científica. Galicia non pode construir os seus futuros con dogmas, ten que facelo con coñecemento, innovación e tamén ambición. E despois está algo que tamén para nós é moi importante, que é a cadea industrial que se creará arredor de toda a eólica mariña. Fabricamos estruturas flotantes, fabricamos pezas para Mar do Norte, para Reino Unido, para Alemanha, para Países Baixos, temos os nosos asteleiros, Navantia, en Ferrol, que produce ferramentas evidentemente, componentes para a eólica mariña, tanto flotante como fixa, a nosa industria metalmecánica alrededor de toda a eólica mariña, as nosas empresas auxiliares. Con unha eólica de plano do BNG, nós pensamos que estáse dicindo non, todos os centros de mantemento de eólica mariña que se poden crear, innovación asociadas, spin-off tecnolóxicas, a transferencia de coñecemento ás universidades, sinerxias con grupos de investigación. De verdade que imos seguir sendo só subcontratistas mentres outros territorios lideran esa tecnoloxía? Ou queremos que Galicia sexa referente de Europa nesta materia? Nós, as socialistas de Galicia, queremos un país orgulloso de seu, que non teña medo, que non viva a defensiva, que non se renuncie antes de competir, un país que lidere en España, en Europa e que aposte pola innovación. A eólica mariña flotante é unha das tecnoloxías onde Galicia pode ser pioneira. Temos o know-how naval, experiencia eólica terrestre, temos universidades con grupos punteiros en enxeñería mariña, ecosistema industrial aquí xa instalado no país. Por tanto, a pregunta, e xa remato, Presidenta, as preguntas son moi simples. Queremos que unha Galicia que lidere, influencie e, sobre todo, participe e lidere, ou queremos quedar fora, mentres Portugal, Francia, Reino Unido, Dinamarca ou Escocia avanzan na eólica mariña? Porque o mundo non vai parar, Europa non vai parar, e, sobre todo, no contexto xeopolítico mundial que estamos a vivir, onde Trump está apostando de novo por retroceder aos combustibles fósiles. Señorías do BNG, non se pode falar de soberanía enerxética, estar en contra de cada ferramenta para exercerla. Deixemos que a ciencia, os estudios técnicos falen e logo tomar decisións de país nestes grupos parlamentarios. Señoría do PP, non se pode pedir industria, enerxía ao tempo que se amosa unha carencia de política industrial e de planificación. Moitas grazas. Turno de peche para o autor da proposición, señora Cuña. Golpe. Grazas, Presidenta. Bueno, a ver por onde empezamos. Bloque negacionista galego. Pois sí, señor Fidalgo. Somos negacionistas, somos os de non. Somos os de non a idolatrar a ministros franquistas que asinaron sentenzas de morte. Somos os do non aos recortes do ensino, somos os do non á sanidade precaria, somos os do non a un servicio de asistencia no fogar sin financiamento. Somos os do non a unha industria de espolio extractiva, unha industria de enclave. Somos os do non a Altri non. E somos os do non a un goberno da Xunta vendido ao oligopolio eléctrico como modelo retratado naquel vergoñento abrazo do Obradoiro.
Sí, señoría do PP, Partido da Pobreza. PP, Partido da Pobreza. Señora Iglesias, decía vostede que están os deberes feitos por parte do Estado, pero entón por que recoñece no documento inicial estratégico esa falta de documentación a respecto da afección á pesca e a afección á biodiversidade? Non só á pesca, senón a toda a biodiversidade. Esa é unha eiva moi grande. Un documento inicial estratégico que mete na mesma avaliación todas as zonas marítimas do país. Xa me dirá vostede cal é a homologación do Mediterráneo de Levante co Atlántico Galego ou co Cantábrico. Ningún. Esa seriedade, ese é o rigor que traballo a Miteco. Non podemos estar nese lado. Entendo a vostede. Era un pronunciar sobre a emenda do Partido Popular que, como non pode ser de outra maneira, está feita con moito tino. Piden vostedes defender que a eólica mariña sexa unha oportunidade para a comunidade autónoma, sempre baixo un prisma de desenvolvemento ordenado con máximo respeto ao medio mariño e as actividades existentes. Estamos de acordo, de feito, iso é o que pedimos nós tamén. Entón, votan a favor e asunto concluído. Pero logo siguen, nos seguintes puntos, e piden que a Xunta, nas consideracións que remita nas consultas previas ao Miteco, reclame que se promova a selección dos mellores proxectos. E aquí onde ven a amiga, non? Especifica que fundamentalmente ter conta factores socioeconómicos máis aló do prezo e, abro comillas, promover a aceptación social dos proxectos, pecho comillas. Ao tempo que se establecen garantías de compatibilidade ambiental. Ben, recoñecen claramente que existe un rexeitamento social e sectorial á enerxía eólica mariña flotante de gran calado. É curioso que lle pidan ao Ministerio de Transición Ecolóxica que sean eles quen actúen contra ese rexeitamento social. Parece que, logo do éxito que tiveron con Altri, teñen medo que a eólica mariña lles pase factura electoral e para iso que veña papá Estado a contarnos lo buena que é esta tecnología, lo bueno que é esta energía. Non? E finalmente demandan vostedes ao Goberno de España a apoderación dos factores socioeconómicos e a aprobación das sinerxias co sector pesqueiro por riba do precio económico. En serio? Que sinerxias? Voulle contar unha sinerxia. Nunha das visitas que fixemos a unha das cofradías de tantas que hai no país, non vou dicir cal é, o patrón maior decíanos ese proxecto que temos aí diante, no suposto que non estivese dentro dos nosos caladoiros, que está, pero no suposto que non estivese afectando directamente a dos dos caladoiros máis importantes que temos na zona de faenamento, simplemente co combustible que temos que gastar en rodear o polígono eólico para ir a faenar e volver a faenar, fai-nos inviable a nosa actividade. Esa é a sinerxia da que vostede me fala? En serio? Ese é o concepto que vostedes teñen da pesca deste país? En fin, en toda esa emenda non hai unha sola palabra sobre a protección á biodiversidade, sobre a protección da pesca. Isto é o que realmente a vostedes importa o sector primario deste país. Como dixen ao principio, non se trata de ir en contra da eólica mariña, porque creemos que todavía é unha tecnoloxía incipiente, unha tecnoloxía que ten que facer percorrido. E voulles contar outra anécdota. Estamos no 25, fai xustamente 20 anos eu asistí ao primer congreso sobre hidróxeno que se fixo neste país que organizou o Instituto Enerxético de Galiza, o INEGA, aquí en Compostela. Nese congreso poñíase de manifesto a importancia que iba a ter o hidróxeno renovable na cadea industrial e a cantidad de proxectos no mundo que iban a sair a raíz desta nova tecnoloxía. Ten que rematar, é dicir, a emenda. Cantos proxectos se vexen na Galiza? Cero. A eólica mariña está pasando exactamente igual. É o mesmo cliché. Vostedes empeñanse a sacar a bandeira de eólica mariña e que vengan, que vengan. Menos eólica e máis pesca. E a emenda, como non pode ser de outra maneira, non podemos aceptar. Nada máis. Moitas gracias. Continuamos coa proposición non de lei do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia por iniciativa de don Aitor Bouza Manso e don Carlos López Font sobre a demanda dirixida á Xunta de Galicia co fin de que complemente con fondos propios o programa do bono alugueiro financiado con fondos estatais. A esta iniciativa non se presentou ningunha emenda e para a súa defensa ten a palabra o señor Bouza.
Boa tarde de novo. Traemos hoxe esta proposición non de lei para solicitar á Xunta de Galicia que complemente con fondos propios o que se coñece como bono alugueiro. E traémolo dentro dun marco no que realmente vamos a facer unha cronoloxía do que correu en Galicia no ano 2025 respecto ao bono alugueiro e por que hoxe é tan importante debatir esta cuestión no ámbito da vivenda, do acceso a vivenda e dun dereito básico e fundamental que entendemos as e os socialistas. No mes de marzo, despois da convocatoria que se fixo para que a mocidade galega poida ter ese acceso ao bono alugueiro, que, por certo, a pesares de que nada se di por parte da Xunta, os fondos veñen do Estado, dese malvado Pedro Sánchez. Pero fixose a convocatoria e hoxe xustamente traemos esta proposición non de lei que non fala de cifras abstractas, nin tampouco de titulares de propaganda, senón que fala de mozos e mozas, de carne e oso, que realmente precisan ter unha vivenda, acceder a unha vivenda. E, polo tanto, se vemos esta cronoloxía, vemos como no mes de marzo, despois da convocatoria, cando pechou, cando por esgotamento do crédito xa non puido ser atendida ningunha solicitude máis, vimos como 3 de cada 4 peticións para axudas ao aluguer en Galicia quedaron fora ao esgotarse o orzamento. Isto no mes de marzo. E, polo tanto, 12.200 persoas quedaron fora desta axuda ao alugueiro. Que pasou no mes de decembro? Compareceu a conselleira e anunciou como se fora unha gran medida, como se fora a acabar realmente con este tipo de problemática para a mocidade que lle impide emanciparse, que lle impide comezar unha nova vida e para tantas familias que precisan realmente desta axuda, anunciou 2.000 solicitudes que iban a ser aceptadas. Compareceu aquí no Pleno para facer ese anuncio, ese recoñecemento. Xa daquela dixemos que era insuficiente, máis que nada porque o ano 2025 concluíu con 10.200 solicitudes sen atender. E a maiores, tanto que se confronta co Estado, tanto que se critica o Estado nesta materia, vimos xa de debatir nestas semanas esta cuestión e moitas outras en materia de vivenda, e a verdade é que hoxe temos que ser conscientes do marco no que nos atopamos. E ese marco no que nos atopamos é que normalmente se lle bota a culpa de todo ao Estado. E moitas veces incluso se di para que hai un Ministerio de Vivenda, non? Moitos debates parlamentarios, témolo aquí, dixémolo, dicímolo, nos non, vostedes, as señorías do Partido Popular, pero saben perfectamente que hai unhas competencias que ten o Estado e outras competencias que ten a comunidade autónoma. A lei de bases correspondelle ao Estado para facer un marco, un esqueleto, e despois correspondelle á comunidade autónoma con competencias exclusivas desenvolver toda esa política, cousa que a Xunta de Galicia xa sabemos que non fai. Pero dicía isto porque, casualmente, teño aquí o DOGA. É o DOGA, é dicir, non é un documento feito nin polo Marvado Sánchez nin polo Partido Socialista, o DOGA. Di, o 11 de marzo, resolvo as persoas as cales se publican as listaxes das persoas das cales se lles denega a subvención do programa de axuda ao alugamento por estaren as súas solicitudes presentadas con posterioridade á data de esgotamento do crédito orzado nesta convocatoria. Sorpresa, asinado por Heriberto García, director xeral do IUS. Dicir, a Xunta de Galicia é a que recoñece o esgotamento do crédito. Ata aquí entendo que estamos de acordo. Ben, a continuación, en decembro, a conselleira, dentro desa magnanimidade da Xunta de Galicia, anunciou que iban a aceptar 2.000 máis, como se fora un éxito, como de Fogar Vivo. Un éxito, pois este éxito tamén. A continuación, dentro deste gran éxito, a Xunta de Galicia fixo pois ese recoñecemento no DOGA e ampliou eses 2.000. Ben, ata aquí de acordo tamén. Claro, que pasa? Que nos quedan as 10.200 persoas, galegos e galegas, mozos e mozas, que non tiveron a posibilidade de ter esa axuda. Entón, vamos a facer unha recopilación dos datos. Xa que ao Partido Popular lle gusta tantos datos, vamos a falar de datos. Quen puxo os cartos para o bono alugueiro? Eu agardo que estaremos de acordo. Mais que nada porque o propio DOGA o pon. Pero eu quixen ir un pasiño máis alá. Porque como normalmente todos os datos que damos aquí son falsos, non valen para nada, a execución non é a execución que nos dicimos, aínda que sexa da Xunta de Galicia, os datos que achegamos tampouco valen, pois eu fun aos orzamentos da Xunta de Galicia, publicado na páxina de orzamentos da Xunta de Galicia, prometo yo, podo deixarlo aquí para que o vexa, o digo para que teñamos un debate constructivo respecto a onde veñen os fondos. Vaya que sorpresa.
O 100% dos fondos para o vano alugueiro veñen do Estado. O 100% dos fondos. Por certo, o 100% dos fondos do Estado están transferidos. O digo porque, claro, a Xunta de Galicia recibe o 100% dos fondos do programa 451B, pero logo deixa o 70% sen executar. Esa é tamén a competencia da Xunta de Galicia respecto ás súas materias que debería facer. Dixemos, creo que estamos de acordo con isto, 100% dos fondos do Estado para facer o bono alugueiro. Bueno, pois a Xunta de Galicia, na súa magnanimidade tamén, facendo gala, e aparte sendo transparente, clara, coa toda a cidadanía galega, fixo o anuncio do bono alugueiro, anunciándolle a mocidade galega que tiña a posibilidade de acceder a unha axuda de 250 euros. Ven este anuncio en azul da Xunta de Galicia, o que non van a ver é o logo do propio Goberno do Estado, que é o que transfire os fondos. Por que ocultan isto? Ese é o respeto institucional que vostedes teñen. O que realmente achega os fondos non aparece. Pero claro, hoxe chegamos ata aquí porque que ten as competencias exclusivas, o que se demostra é que de todas esas solicitudes aceptadas, 4.482 que foron as iniciais ata que se esgotou o crédito, foron concedidas con cartos do malvado Sánchez. Esa é a realidade. E, polo tanto, a Xunta de Galicia ata ese momento chegara 0 euros para o bono alugueiro. Despois chegou uns cartiños, non moitos, 1 millón de euros. 1,3 millón de fondos propios para esas 2.000 solicitudes. Esa é a realidade. Pero, se falamos de datos tamén, a Xunta de Galicia no ano 2024 deixou sen executar no programa de acceso á vivenda 41,9 millóns de euros. E no 2025 tiña un total de orzamento 103,5 millóns, xa que sacaron peito de ter aquí orzamento aprobado. Basculemos. Canto faría falla de orzamento para poder cubrir a totalidade das solicitudes, o 100% das solicitudes? En base aos propios datos que se teñen publicado no DOGA, farían falla 12,5 millóns. Conclusión. A Xunta de Galicia ten cartos para poder facelo? Sí. Quere facelo? Non. Eu agardo, dentro do debate parlamentario de hoxe, que a Xunta de Galicia se comprometa a ter o 100% das solicitudes aceptadas, admitidas e tramitalo con fondos propios, porque os ten. En vez de deixalos no caixón, execute a Xunta de Galicia todo isto que é tan importante. Polo tanto, se pode facer? Perfectamente. Isto é unha cuestión de vontade política, non é unha cuestión orzamentaria e, por certo, tampouco é unha cuestión de que o Goberno do Estado non transfira os seus fondos. Porque todo o balance que podemos facer, podemos falar de outras cuestións, pero hoxe falamos do bono alugueiro. A día de hoxe, no que respecta ao bono de mocidade para o alugueiro, están transferidos os 100% dos fondos. En total, 45 millóns de euros dende o ano 2018. Esa é a realidade. A realidade que incluso se recolle no DOGA. Agardo que podamos ter un acordo unánime para que a Xunta de Galicia asuma as súas propias competencias para unha cuestión tan importante para a mocidade galega como é poder emanciparse e ter esta axuda que tanto lle beneficia a esta cuestión. Gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Chao Rivas. Grazas, presidente. Boa tarde. Hai, ou debería haber neste Parlamento, un consenso, polo menos un, e é que estamos vivindo unha emerxencia habitacional sen precedentes. Nun contexto no que é cada vez máis difícil acceder a unha vivenda, o bono alugueiro é unha medida complementaria para impulsar o acceso á vivenda, para poder emanciparse e poder desenvolver un proxecto de vida independente que supón moitos retos, sobre todo desde o punto de vista económico. É unha medida complementaria porque non se pode entender o bono alugueiro de forma illada, sen interrelacionarse con outras ferramentas que promovan o acceso á vivenda do conxunto da poboación e sen desenvolver un plan de emancipación propio con programas e servizos específicos. É incomprensible que a Xunta de Galiza, en exercicio da competencia exclusiva que ten en materia de vivenda, non complemente con fondos propios o programa bono alugueiro, ao tempo que demanden unha achega de fondos maior por parte do Goberno Central para garantir que o bono chegue a todas as persoas que o precisan.
Ampliar a dotación tanto da transferencia do Estado como dos fondos da Xunta é unha cuestión fundamental para que eses fondos transferidos realmente cheguen a cubrir as necesidades de todas as persoas e teñan o alcance necesario. Mais falemos do contexto no que vivimos para entender a que nos estamos a referir, porque os datos están aí para que debatamos sobre eles e sobre o rumbo que deben tomar as políticas públicas de vivenda do noso país. Segundo datos do Observatorio da Vivenda de Galiza, o prezo medio do alugueiro aumentou un 36% desde o ano 2020. O salario medio bruto no mesmo período até 2024, últimos datos dispoñibles, un 14%. A crise habitacional converteu a vivenda na primeira causa de desigualdade e exclusión social no noso país, onde cada vez máis xente deixa unha parte importantísima do seu salario para facerlle fronte ao alugueiro, que en algúns contextos incluso chega a levar máis do 30% do soldo por riba do umbral máximo do que se considera sostible. É por iso que unha política pública que realmente lle queira facer fronte á crise da vivenda debe despregar todas as ferramentas ao seu alcance para que este tipo de medidas complementarias non se convertan en parches mentres continúa a empeorar a situación. Sabendo que a crise da vivenda non é exclusiva do noso país, niso imagino que tamén estaremos todas e todos de acordo, é innegable que a política do Partido Popular ao longo dos últimos 16 anos nos deixa unha situación comparativamente moito peor que a doutros lugares onde non houbo 16 anos de seca no que a políticas de vivenda se refire. Mentres o Partido Popular pretende colarnos agora que a vivenda é unha prioridade para eles, as mesmas persoas, as mesmas que levan 16 anos afogando a cidadanía coas súas políticas de vivenda, que paralizaron por completo a promoción de vivenda pública e protexida e que deixaron que fose o mercado libre que o acaparase todo, esas mesmas persoas son as que nos venden a moto de que están moi comprometidas coa vivenda en 2026. Acordoulle agora, a ver para crer. E a xestión do bono alugueiro, señores do Partido Popular, tamén deixa a descuberto o seu goberno. En primeiro lugar, porque foron tarde na última convocatoria. Creo que non o mencionou o deputado do Partido Socialista, xa que a convocatoria do 2025 tiña que ter saído, en realidade, en 2024, co prexuízo que iso supuxo para as persoas que precisan ese apoio económico. E, en segundo lugar, porque o déficit orzamentario e o modelo de adxudicación en concorrencia non competitiva deixa fora a moitas persoas que cumpren os requisitos para solicitar o bono alugueiro. Que non aumenten a decisión orzamentaria é unha limitación consciente do alcance desta medida. É unha decisión política que perxudica a milleiros de persoas. Entón, señores do Partido Popular, debatemos ao longo das últimas semanas varias veces sobre vivenda e eu teño que dicirlles que demostraron unha e outra vez que son incapaces de recoñecer a desfeita que nos deixan os seus anos de goberno e a súa mala política, incluso cando saben que renunciaron deliberadamente á promoción de vivenda pública e protexida. Nin eso son quen de asumir. Son incapaces de asumir que hai que facer unha política diferente para reverter unha realidade na que cada vez é máis difícil acceder a unha vivenda sen precarizar a vida. Por iso, desde o BNG defendemos que é preciso aumentar a dotación orzamentaria que destina a Xunta de Galiza ao bono alugueiro, como propón o Partido Socialista, mais indo un paso máis alá para demandar que tamén aumente a dotación estatal. Pero tamén é necesario axilizar a tramitación e a resolución da convocatoria e adecuar os prezos por zonas territoriais á realidade do mercado inmobiliario galego. Dicía ao comezo que o bono alugueiro é unha medida complementaria porque a emerxencia habitacional debe enfrontarse de forma integral. E un dos grandes obstáculos que temos sobre a mesa é a oposición do Partido Popular a artellar unha política de movilización de vivenda baleira. Por que se nega o Partido Popular a impulsar a intervención pública para a adquisición e incorporación ao parque público de vivendas exercendo o dereito de tanteo e retracto sobre as vivendas protexidas que se poñen á venta? Por que se opón a gravar a vivenda baleira en zonas onde existe un problema de acceso para disuadir os propietarios de manter o parque desocupado? A motivación é a de sempre, a que levan aplicando desde 2009. Dicir non á regulación e sí á especulación.
Por iso renuncian a exercer as competencias a través do IGUS para declarar zonas de mercado residencial tensionado, como política con perspectiva de país en todos os concellos onde haxa detectado un problema de tensionamento, como acreditan os datos que manexa o Observatorio da Vivenda de Galiza, é dicir, o propio IGUS. Unha ferramenta para axudar a conter o prezo do alugueiro de forma temporal que vostedes se negan a aplicar porque prefiren seguir fomentando a especulación en vez de protexer a función social da vivenda. Esta negativa do Partido Popular a abordar a emerxencia habitacional de forma integral supón seguir alimentando o monstro no que cada vez é máis difícil acceder a unha vivenda e desenvolver un proxecto de vida digno. No contexto no que vivimos, é fundamental que as medidas como bono alugueiro conten cunha dotación máis ampla, onde se incremente a achega de fondos propios da Xunta de Galiza e se reclamen máis fondos de Estado para garantir que ningunha persoa que o precisa queda fora, que ningunha moza que cumpre os requisitos se ve excluída dunha medida chave. É responsabilidade da Xunta de Galiza, señores do Partido Popular, en exercicio da competencia exclusiva que teñen en materia de vivenda, que se despreguen todos os mecanismos e se financien de maneira suficiente para garantir a súa efectividade. Do contrario, seguirán deixando fora moitísimas persoas que necesitan estas medidas para poder acceder a unha vivenda digna. Grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Rodríguez Pérez. Gracias, presidente. Boas tardes, señorías. Se hai un partido comprometido ca vivenda e ca xente nova, señorías, ese é o Partido Popular. Señor Bouza, hoxe xa levou bastante, que o Partido Socialista traia a este pleno este asunto tela marinera. A verdade é que vostede en particular, eu teño que reconocerlo, e o fago públicamente, que ten moito mérito. Ten moito mérito, é admirable a vehemencia con que vostede defende o indefendible. Os socialistas empregan moito iso de eu invito e ti pagas, non? Típica política sanchista. Quen escoite o titular en letra grande, hasta eu mesmo escoitando, algo de razón pode ter. Dá a sensación de que son os grandes defensores da xuventude, do alugueiro, da vivenda, do emprego, do clima, da lingua, da cultura, da igualdade, do feminismo. Bueno, Monforte todavía non. Pero bueno, con vostedes hai que ter moito cuidado. Vostedes e as súas políticas, como sempre, traen letra pequena. Letra pequena que casi ninguén lee, pero te afectan. Traen contraindicacións e, sobre todo, efectos secundarios. Os mozos e mozas de Galicia, afortunadamente, andan ben de vista e a súa palabrería barata non lle escola a ninguén. A xuventude non quere ser utilizada. A xuventude ten criterio. A xuventude está preparada. Non compra o que vostedes lle queren vender. Todo leria barata, fume. En fin, cada 4 anos e saben. O resultado xa o sabemos. A xuventude o que precisa é confianza e oportunidades. Vostedes que presumen de ser os paradís da información, da transparencia, do progresismo, de cartón pluma,
Parece unha broma, pero se non fose algo tan serio. O bono alugueiro mocidade, certo, é unha axuda creada polo Goberno de España, sin ningún tipo de participación das comunidades autónomas. Dende o anuncio do bono por parte de Pedro Sánchez, o Goberno actuou con total falta de transparencia. O Goberno do señor Sánchez vendeu unha axuda de carácter prácticamente universal que permitiría aos mozos acceder á mesma. Dotación destinada a Galicia só permitiría acceder cerca de 4.000 axudas. Por certo, señor Bouza, me podría decir cando teñen pensado aprobar o plan de vivenda? Porque isto afecta, e afecta directamente. Estamos perdendo moito tempo, e todos sabemos que é un problema grave. O bono alugueiro é un exemplo de improvisación e falta de seguridade xurídica. Naceu con moitas dúbidas acerca da súa repercusión sobre os precios do aluguer. Poderían subir incluso os precios. Requisitos pouco realistas, falta de diálogo e invasión de competencias. Vostede que tanto fala das competencias propias. En suma, o bono alugueiro é unha medida de propaganda, con impacto mediático, que xerou expectativas entre a mocidade, sí, sen garantir recursos suficientes. Eu invito e ti pagas. Xestión por parte da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, señor Bouza, e o sabe, ampliou, sabe por qué? Non pechou o programa porque sabía que había moita xente que iba a renunciar. Entonces ampliou os fondos. Esa foi a razón de que se concederan axudas despois de xaneiro do 23. Esta xestión pode cualificarse como eficaz. A realidade é unha. Presten atención, a Xunta concedeu todas as axudas, esgotando o crédito entre decembro do 22 e xaneiro do 23. Antes de rematar o ano 2025 que vostedes falaban, o Goberno autonómico xa notificara 2.033 novas concesións do bono alugueiro, un orzamento de 11,4 millóns de euros. Datos reais. Compromiso máximo. Compre lembrar que esta nova partida se suma aos preto de 13 millóns de euros, tome nota que tanto lle gusta decir a vostede, xa executados nesta línea este ano, chegando, polo tanto, no orzamento do 25 a máis de 24 millóns de euros. Neste sentido, ata facer un total de 4.383 axudas. Non hai que esquecer que a Xunta xestiona o bono alugueiro con fondos, certo transferidos do Estado. A Xunta, a pesares de non estar de acordo coas bases do bono, cumpriu rigorosamente as súas responsabilidades, mesmo a superou o tramitar en tempo e forma todas as axudas. Por outra parte, mal dimensionadas, calcularon mal, cousa estrana, para unha comunidade como a nosa. Señor Bouza, que veñan agora vostedes, socialistas co apoio dos nacionalistas, con esta iniciativa pedindo que sexa a Xunta de Galicia quen responda con fondos propias ante a incapacidade do Goberno de cumprir as súas propias promesas. Manda truco na Habana. É algo totalmente inadmisible. Pode que vostedes non sexan conscientes da complexidade da xestión desta tipoloxía de axudas, nin dos criterios que inclúe. Gobernar, señor Bouza, e orzamentar, que, por certo, deberían aprobar os orzamentos, é elixir o que funciona, non simplemente o que soa ben nun titular. Nada máis e moitas gracias. Gracias.
Grupo autor da proposición non de lei, señor Bouza. Señor Rodríguez, a verdade é que o de soplar e sorber é un mérito. Recoñecer, por unha banda, que é unha mala medida, e por outra banda, que vostedes consideraron que era tan mala medida que aumentaron en 2.000 persoas, non lle parece un pouco incongruente? Non lle parece un pouco incongruente vir aquí a decir que o Goberno de España se equivoca cunha medida que vostedes viñeron aquí a conselleira a decir que realmente era o mellor do mundo? E aparte, hai unha cousa, pero se é tan mala medida, por que se apropian da medida? Por que se apropian? Se é tan mala, que poñan aquí Goberno de España e botenlle a culpa. E diganlle aos mozos e mozas, aos 250 euros, mal, é por culpa de Pedro Sánchez. Pero por que se é tan mala medida se apropian dela? Devolvan entón a medida, non os cartos. Os cartos pos mozos e as mozas. Executen os fondos. Esa é a realidade. Claro que é unha boa medida, señor Rodríguez. É unha boa medida porque a mocidade galega, claro que sí que hoxe vimos a falar dela, e claro que nos preocupamos dela. E por iso non empregamos a mocidade galega só para facer anuncios de pandereta dicindo que a Xunta de Galicia que grazas a ela ten 250 euros e vostede aquí ven a dicir o contrario. É que é absolutamente incongruente. E aparte di 11,4 millóns de euros. Pero, señor Rodríguez, eses datos son os que pon o orzamento. 11,4 é o importe bianual que lle dá a Xunta de Galicia ao Estado. Non mintamos. Que fondos propios? Os fondos propios da Xunta de Galicia que achegou foi 1,3. Sexamos realistas. Os datos hai que darlos ben. Pero aparte, os datos eu non os invento, están publicados. Se quere, confrontamos os datos. Pero sabe perfectamente que os datos que vostede deu aquí son o que transfire o Estado a Galicia. E, polo tanto, sí, podemos afirmar unha cuestión moi importante. A Xunta invita e o Estado paga. Esa é a realidade. O malvado señor Sánchez é o que paga esta medida. Se non lles gusta, cambien o azuliño e poñan o logo do Ministerio e quiten o seu, se non lles gusta a medida. E digan, o señor Sánchez quere darvos 250 euros, se non o queredes non a fagades. Porque hai 12.000 solicitudes en atender, 10.200 a día de hoxe. Por qué? Porque a mocidade non a quere. É tan mala medida que a mocidade non a quere. Non é a única medida. E haberá que facer moitas máis. Pero evidentemente, o que temos que ter claro é que isto non pode ser unha carreira de obstáculos. Acceder a unha vivenda non pode ser unha carreira de obstáculos e a Xunta de Galicia non pode facelo. E cando hai medidas en positivo que ten que facer a Xunta con competencias exclusivas na materia é facelo. E para concluir, señor Rodríguez, agardo que, aínda que voten en contra aquí, o fan en todas as institucións, senón como o Banco Público de Aluguer, que votan en contra no Parlamento Galego en Santiago de Compostela, pero no Pleno en Santiago de Compostela despois defenden o contrario. O digo porque non vai a ser que vayamos a ter que ver como a semana que ven ou esta mesma semana o Partido Popular vote unha cousa no Parlamento e o Partido Popular defenda esa mesma proposta como a medida estrela que defende o Partido Socialista. Non vai a ser. Nada máis, grazas. Gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña María del Carmen Rodríguez da Costa, sobre as actuacións que debe levar a cabo o Goberno galego co obxectivo de deseñar e impulsar as políticas en materia de corresponsabilidade. Presentouse unha autoemenda e hai unha emenda tamén do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Para formular a proposición non de lei ten a palabra a señora Rodríguez da Costa. Gracias, presidente. Boas tardes a todos e todas. Dentro de poucos días, conmemoraremos de novo o 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres. E eu creo que este Parlamento ten a obriga de chegar a esa data con compromisos concretos, con compromisos reais. E por iso esperamos que esta iniciativa do Grupo Parlamentario Socialista sexa aprobada por unanimidade.
porque a igualdade, ademais de un dereito fundamental, é unha cuestión de xustiza e tamén non obviemos que é unha necesidade social e económica, un modelo de competitividade basado na calidade, na productividade e na cohesión, pois non é posible se seguimos aceptando que exista desigualdade real entre mulleres e homes. E hoxe, señorías, non negarán que vivimos tempos de mensaxes negacionistas que cuestionan a loita pola igualdade. Pois ben, a mellor maneira de responder a ese negacionismo é facer o que toca neste Parlamento, contrarrestar con datos e con argumentos. E os datos que coñecemos para Galicia son preocupantes e son os seguintes. Segundo a última enquisa anual de estrutura salarial do INE, a fenda salarial anual en Galicia se sitúa no 15,7%. Iso significa, en términos máis entendibles, que unha muller galega cobra de media 4.326 euros menos ao ano que un home. As mulleres galegas perciben o salario medio similar ao que percibían os homes galegos no ano 2015, nada máis e nada menos. E a fenda salarial traducida en euros supón que as mulleres galegas deixamos de percibir 2.349 millóns de euros no ano 2023. En resumen, 2.300, casi 50 millóns de euros que non entran nos fogares galegos e que non se transforman, obviamente, nin en consumo, nin en aforro, nin en estabilidade, e que revelan que a desigualdade salarial non é só unha cuestión de xusticia social, é tamén unha cuestión económica de primeiro orden. E hai outro dato especialmente significativo. As mulleres galegas son as terceiras pola cola de todo o Estado en retribución por hora traballada. Perciben 15,36 euros por hora, un 25,4% menos do salario que perciben as mulleres vascas, e algo que terá que facer o Goberno galego. E, señorías, cando falamos de fenda salarial non estamos falando só de salario. A fenda non é un fenómeno illado nin retributivo exclusivamente. Está vinculado ao mercado laboral e á organización social dos coidados. E aquí entramos tamén na problemática profunda. En Galicia, 107.500 mulleres traballan a tempo parcial, casi unha muller de cada 4. No caso dos homes, esa porcentaxe se reduce a un 6%. E, ademais, isto non é tempo parcial, porque sí, realmente das persoas que teñen contrato a tempo parcial por coidado de menores, maiores ou dependentes, o 91,3% son mulleres galegas. É dicir, cando aparecen necesidades no fogar, son as mulleres as que renuncian á xornada completa. E isto non se pode presentar como unha simple decisión desa muller. É unha resposta condicionada por un mercado laboral galego desigual, por os salarios máis baixos que temos as mulleres galegas e por unha corresponsabilidade insuficiente. E cando a conciliación non se resolve con medidas compatibles co emprego, senón con interrupcións, a realidade volve ser igual de contundente. Si falamos de excedencias, que xa consta na iniciativa por cuidado de familiar, en 2023, 1.363 excedencias solicitadas por mulleres, fronte a só 249 excedencias por homes. É dicir, o 84,55% recaen sobre as mulleres. E que significa realmente esas excedencias? Son interrupcións da carreira profesional, son deixar de acumular experiencia, é deixar de participar en proxectos, é perder visibilidade interna e moitas veces quedar fora dos procesos de promoción. Ademais, existe un efecto real no mercado laboral, o estigma da disponibilidade que todos coñecen. E cada mes sin cotizar implica, obviamente, menor base de cotización para o cálculo da pensión futura. Por iso, as excedencias que recaen de maneira, como en Galicia, case exclusiva, sobre as mulleres, reproducen desigualdades estruturadas non nun momento determinado, sino ao longo de toda a vida laboral. E en Galicia, ademais, hai unha realidade demográfica que agrava esta situación, porque moitas mulleres interrumpen a súa carreira profesional
dúas veces. Primeiro, cando os fillos son pequenos e despois cando os seus pais ou nais entran en situación de dependencia. Somos unha das comunidades máis envellecidas do Estado. Isto significa que cando unha muller está criando, os proxenitores están xa en edades avanzadas e cando os fillos medran, pois despois ten esa nova responsabilidade que debería ser compartida cos homes. Miren, a brecha das pensións é un tema moi importante que deberemos tratar igual de maneira monográfica en Galicia é do 32,6%. O diferencial medio mensual o que cobramos as mulleres menos de pensión en Galicia son case 500 euros, concretamente 490,65. Isto ten que... Perdón. E hai outro dato que demostra que a desigualdade non é inevitable, porque a fenda salarial é moito menor no sector público que no privado. Cando hai maior regulación, cando hai maior transparencia e control, as desigualdades se reducen. Por lo tanto, é un problema que se pode correxir con políticas ambiciosas, as que non ten o Partido Popular en Galicia. Señorías, por todo o exposto, traemos unha iniciativa para que a Consellería de Emprego non mire para outro lado. Non pedimos nada do outro mundo, o que pedimos son análisis e pedimos medidas concretas. Medidas como realizar no marco do diálogo social e dos órganos de participación institucional en materia de emprego unha avaliación exhaustiva da situación das excedencias e das reducións de xornada por cuidados en Galicia con especial atención ao seu impacto diferenciado por razón de sexo. E esta avaliación deberá analizar a distribución por sexo, idade, sector, as causas económicas, laborais, organizativas, os efectos sobre a carreira profesional, a estabilidade no emprego, as cotizacións, o papel das empresas e da negociación colectiva na adopción ou ausencia destas medidas. Tamén diseñar a partir destas conclusións desta avaliación en este mesmo marco un conxunto de medidas concretas de políticas de emprego orientadas a reducir o sesgo de xénero existente nas excedencias en estas reducións de xornada por cuidados desde a perspectiva laboral. E dar conta, obviamente, ao Parlamento de Galicia dos resultados destas avaliacións e garantir a publicación periódica de datos desagregados por sexo sobre excedencias, reducións de xornada e medidas de conciliación no ámbito laboral na nosa comunidade. E elaborar, antes de que remate o presente período de sesións, a ver se desta vez vai, un plan de choque específico dirixido ás mulleres, destinado a disminuir a fenda salarial existente entre os homes e as mulleres en Galicia, a diseñar medidas que contribúen a establecer un marco laboral de calidade no emprego, combatendo a desigualdade de acceso ás diferentes ocupacións e a incrementar a incorporación das mulleres nas ocupacións altamente masculinizadas. Por esta vez, espero que o Partido Popular atenda a estas reivindicacións e non se escude en que xa estamos facendo, porque os datos están aí e aí vemos a brecha que existe, a parcialidade que soportan as mulleres e tamén a brecha nas pensións. E, por suposto, o que decía na iniciativa, que temos que preocuparnos polo tema das excedencias. E a política pode cambiar as cousas. A ver se desta vez o Partido Popular vota a favor desta iniciativa. Nada máis. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Fernández Alfonso. Obrigado, señor presidente. Moi boa tarde a todos e a todas. Se hai temas importantes dos que se fala pouco, con certeza, o da conciliación da vida laboral e a corresponsabilidade é un deles. E o que hai, aínda peor que falar pouco, é non tratar o asunto con seriedade, facelo con timidez, por non decir cobardía, sen querer molestar a ninguén e, por suposto, sen gastar moito.
E claro, así é imposible que as mulleres gañen en dereitos, porque diso é do que trata ou debería tratar a conciliación e a corresponsabilidade, de que as mulleres, que son as que coidan as crianzas, as persoas maiores, as persoas dependentes, e que son as que asumen as penalizacións vitais destes coidados en todos os ámbitos, deixen de sufrir estas penalizacións. En primeiro lugar, porque poden deixar de asumir eses coidados porque os asumimos os homes ou porque os asumimos socialmente. En segundo lugar, porque eses coidados non penalicen. Pero prescindir dos coidados non é unha opción, niso estaremos de acordo todos e todas, supoño. E quero supoñer que tamén estaremos de acordo, ou deberíamos estar de acordo, en que estes coidados non poden recaer e penalizar as mulleres. E para falar seriamente disto, hai que tratar moitos aspectos e ámbitos. Por exemplo, estes tres: o laboral, os recursos públicos destinados aos coidados e a educación en igualdade. A proposta que trae o PSOE céntrase no ámbito laboral e moi especificamente en dúas cuestións: as excedencias e as reducións de xornada por coidados. A proposta consiste basicamente en facer unha avaliación destas dúas cuestións para despois tomar as medidas que xurdan desta avaliación. Así que eu centrareime tamén no ámbito laboral, máis abrindo o foco. Está máis que constatado, como dicía a portavoz socialista, que máis do 80% das persoas que piden excedencias para coidar son mulleres. Unha porcentaxe absolutamente abrumadora e que xa deixa en evidencia sobre quen recaen os coidados. Pero a reducción de xornada por coidados, o outro eixo da proposta, pode deixar fora do foco todas as xornadas parciais que non son reducións dunha xornada completa previa. Sabemos que as mulleres traballan a xornada parcial 3 veces máis que os homes e sabemos que a cuarta parte das mulleres que traballan a xornada parcial fanno para poder prestar coidados. Do mesmo xeito, quedaría fora do foco a temporalidade, que tamén padecen máis as mulleres que os homes. En que medida os coidados están relacionados con esta situación? Habería que incluílo no estudo. A proposta do PSOE tamén deixaría fora do estudo as mulleres desempregadas, nas súas diferentes versións, as inactivas, por exemplo. E sabemos que a taxa de mulleres inactivas é máis alta que a dos homes. Ou a diferente casuística das mulleres en paro, por exemplo, o paro de longa duración, que tamén sabemos que afecta máis ás mulleres que aos homes. Do mesmo xeito que antes, en que medida os coidados están relacionados con esta situación? Outro exemplo, ausentarse do traballo para atender unha crianza, pedindo permisas e licencias, días soltos de vacacións, compensando tempo por tempo, faltando co coñecemento e o consentimento da persoa empregadora, pedindo favores aos compañeiros, a vida típica dunha familia monoparental. Penaliza igual a unha muller que a un home, na percepción, por exemplo, de complementos retributivos, na promoción profesional ou directamente na continuidade no emprego. Habería que ampliar o estudo que se propón para que abarque todos os impactos negativos que os coidados poden ter na vida laboral das mulleres e que se poden concretar en máis formas alén das excedencias e reducións de xornada por coidados. Nese sentido vai o primeiro punto da nosa emenda, ampliar o foco da avaliación proposta. En segundo lugar, tamén quixemos introducir coa nosa emenda unha cuestión da que todo o mundo fala, pero que ninguén acaba de asumir completamente. Aproveitar a capacidade propia da Xunta como empregadora directa de miles de persoas e como contratista de moitas empresas que teñen, por súa vez, tamén miles de persoas empregadas. Estamos a falar de que directa ou indirectamente a Xunta pode introducir numerosas e variadas medidas a favor da conciliación da vida laboral, familiar e persoal. Pode facelo a partir dos resultados desta avaliación que estamos a debater, pode facelo a partir dos resultados obtidos no segundo plan de conciliación e corresponsabilidade da Xunta 21-25, se é que ten pensado cumprir algunha vez co seu compromiso e obriga de avaliar e presentar estes resultados, pode facelo a partir da negociación colectiva e mesmo da negociación dos plans de igualdade. O importante é que a Xunta podería ser un axente determinante para mellorar as condicións laborais e de conciliación de miles de persoas no noso país. Pero claro, para isto faría falta outro goberno na Xunta de Galiza, un goberno que non desprecie as demandas dos traballadores e especialmente das traballadoras, como ven facendo o Partido Popular durante todos os seus anos de goberno. Por non falar do modelo e dos recursos que o Partido Popular destina á dotación dos servizos públicos sociais implicados nos coidados. Mas isto fai parte de outro debate. En último lugar, quixemos achegar tamén dúas propostas concretas. A primeira, a reducción de xornada de 35 horas semanais.
Todo un clásico cando se fala de conciliación, reducción de xornada e racionalización de horarios. Todo o mundo ten claro que é o camiño, mas ninguén se atreve a collelo. E para nós é fundamental facelo canto antes. Obviamente ten as súas dificultades, igual que a racionalización dos horarios, mas as dificultades non poden paralizarnos. Haberá que acompañar ese camiño con medidas de apoio, non o discutimos, pero o importante para nós, repito, é non ficar paralizados e paralizadas cando estamos a falar de cuestións tan importantes como a calidade de vida das persoas no sentido máis profundo. E a segunda proposta concreta, facer que os plans de igualdade haxa que pactalos coa representación legal do persoal. Unha das razóns polas que os problemas de conciliación e corresponsabilidade perduran é porque moitas das medidas que se toman para actuar neste ámbito non pasan da cosmética, das boas palabras e das simples recomendacións. Non se toman a serio, como dicía de inicio. E que os plans de igualdade non haxa que pactalos para poder rexistralos e que se teña a obriga por cumprida é o caso paradigmático de como a igualdade non se toma a serio. E a que debera ser a principal ferramenta para rematar coa desigualdade no ámbito laboral a través do debate concreto e informado e do acordo responsável, cae a categoría de mero xoguete ou dun mero trámite que cumprir de xeito burocrático e a poder ser rápido. A obriga de pactar estes plans tería un impacto profundo nas condicións de traballo de moitas mulleres e trátase dunha medida que poden adoptar vostedes no goberno central. E para rematar, non podo deixar de anotar que non compartimos con vostedes a súa admiración por esa criatura mítica construída man a man entre a dereita e a patronal e que deron en chamar diálogo social. Un relato construído coa finalidade de convencer a clase traballadora de que existe unha identidade de intereses entre o capital e a clase traballadora, unha confluencia, que podemos vivir felices e comer perdices todos sentados á mesma mesa. Vostede sabe que isto non é certo. Sabémolo todos e todas os que estamos aquí. Sábeo tamén o señor Pedro Sánchez, que se atreveu a sinalar aos magnates das tecnolóxicas como malos malísimos que mandan máis que os estados. E ten razón, pero facer caricaturas non axuda a disipar o ruído, a confusión e as mentiras. Eses magnates representan hoxe mellor do que nunca o poder que as grandes corporacións e os lobes empresariais tiveron sempre. Non é un fenómeno novo, apenas a versión digital do conflito de sempre entre capital e forza de traballo. A milonga do diálogo social, pénseo ben, non é outra cousa que unha nova versión do sistema franquista onde estaban a patronal e o sindicato único baixo os rexios principios del movimiento. Por que habería de ter tanto interese o conselleiro de Emprego do Partido Popular que pacta todo con vos en todas partes en institucionalizar o diálogo social se non fora así? Por que lle seguen o xogo? A esquerda, as organizacións de esquerda, non deberamos alimentar criaturas míticas que poidan tornarse contra nós a volta dunha esquina ou dunhas eleccións xerais. Reflexionen. Máis nada e obrigado. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Pérez López. Bueno, boas tardes, grazas, presidente. Señora Rodríguez, moitos datos, pero bastante poucos rigorosos. Se ven aquí a pedir que den conta ao Goberno galego ao Parlamento, pois supoño que igual que vostedes dan conta nas Cortes de España.
Vostede, señor Alfonso, pois na súa liña, era raro que hoxe non salise aquí Franco, que non salise aquí Vox. Como que non se pacta cos traballadores? Se pacta cos representantes dos traballadores, pero vostede se quedou, creo, despois de escoitalo no século pasado. Miren, políticas ambiciosas, decía a señora Rodríguez, institucionalización definitiva da mesa do diálogo social, que non lle gusta ao Bloque Nacionalista Galego, prefiren outras cousas. E no seo dese diálogo, que non hai mellor cousa que o diálogo, Galicia está redactando unha estrategia para avanzar en materia de igualdade e de prevención do absentismo, poñendo en marcha novas medidas, señorías, para a conciliación, a flexibilidade laboral e a corresponsabilidade. Galicia ten un plan con medidas concretas de conciliación e corresponsabilidade en avaliación xa e traballa no seguinte: axudas para o fomento do teletraballo, a flexibilidade horaria, a conciliación e a implantación de plans de igualdade nas empresas. Miren, vostedes leen o Diario Oficial de Galicia antes de vir falar a este Parlamento, ou da semana pasada, como mínimo, non. Apoio á conciliación e á corresponsabilidade no traballo autónomo, axudas para sustitucións por maternidade, apoio á contratación para o cuidado de menores e dependentes, e medidas para diminuir a fenda salarial. Porque é certo que as mulleres cobran aínda a día de hoxe menos que os homes. En Galicia é certo, pero en España tamén, señora Rodríguez. Pero, por certo, e con datos da Axencia Tributaria, que eu creo que non é nada sospeitosa, Galicia ten unha fenda salarial menor que a que existe a nivel nacional. As mulleres están mellor en Galicia, señora da Costa. Datos da Axencia Tributaria do Partido Socialista. Algo estaremos a facer ben, aínda que a vostedes lles coste dixerilo. E podería seguir, pero vostedes coñecen as medidas e os programas perfectamente. E temos que seguir millorando e traballando. Por suposto que sí, eu recoñezo. Pero Galicia non mira para outro lado, como dixo vostede. Galicia non vai por detrás en materia de corresponsabilidade. Galicia avanza con feitos, con orzamentos e con consenso, señorías. Pero mire, a responsabilidade non se esgota nin no ámbito laboral, como decía o señor Afonso, nin no ámbito autonómico. Depende moito de decisións estatais que teñen impacto directo nas familias galegas. E a nos obriga falar delas, aínda que vostedes non o fan e aínda que a vostedes lles moleste e viñan aquí co conto de que queremos confrontar. Non queremos confrontar, o que queremos é buscar solucións para as galegas e para os galegos, e por iso imos a contarlles a verdade. Decirlles, señorías, que o que quere votar hoxe o Partido Socialista, incluídas as emendas do Bloque Nacionalista Galego, é inútil para a cidadanía galega. Decirlles que vostedes hoxe non viñeron aquí a outra cousa máis que a colocar o seu relato. Estamos ante un novo capítulo do relato do Partido Socialista, un máis deses moitos que durante 8 anos foron fabricando, e un máis que non resiste ao contraste dos datos. Señora deputada, mire, estamos no Parlamento de Galicia, nin un mitin do Partido Socialista, nin unha rolda de prensa da Moncloa. E aquí na Casa dos Galegos queda moi feo mentir e faltar a verdade, porque faltan a verdade e pretenden engañar a todos os galegos, dalles a risa, cando falan aquí de avances moi importantes en materia de corresponsabilidade impulsados polo Goberno de España de Pedro Sánchez. Mire, están faltando a verdade porque o que queren vendernos como unha conquista ideolóxica do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego non o é. O que vostedes avanzaron en materia de corresponsabilidade non foi unha decisión transformadora do Partido Socialista, foi unha directiva europea de obrigado cumprimento. Non era unha opción, señora Rodríguez, non era unha obriga xurídica. Bruxelas marcou o camiño e España tiña que traspoñelo obrigatoriamente. Pero peor é que o goberno do señor Sánchez, e utilizándose a vostedes, ao Partido Socialista e ao Bloque Nacionalista Galego de comparsa, traspuxoa ao mínimo exixible. Mire, ambición ningunha, nin do Partido Socialista, nin do Bloque Nacionalista Galego. Ningún de vostedes levantaron a voz, señorías. Bruxelas permitía medidas máis ambiciosas. E o Bloque Nacionalista Galego, que iba a ser decisivo en Madrid e ao final acabou sendo decorativo do señor Sánchez, quedou mudiño. Ese goberno do que tanto presumen, ao que tanto lles molesta que mencionemos, actuou máis para pechar un expediente sancionador e para evitar multas de Bruxelas que para ampliar dereitos reais das galegas e dos galegos. Pero ainda así vostedes veñen aquí a contarlle contos. Mire, falaron vostedes que en materia de cuidados as persoas dependentes a conciliación segue recaendo maioritariamente nas mulleres. E ten razón,
no diagnóstico. E quédanos moito por avanzar, en eso estamos de acordo. Por certo, unha realidade que non é exclusiva de Galicia, pero hai que ter cara para vir a decir aquí eso e pedir medidas ao goberno galego. Porque mentras intentan colocar o seu relato, que é o que viñeron hoxe, o goberno de Sánchez, e o dixo a miña compañeira esta mañá, recorreu o plan de choque de dependencia. Intenta paralizar un plan de choque e polo momento, señorías, nin o Constitucional de Pumpido lle dá a razón. Acaba de levantar a suspensión cautelar. Pero se somos precisos, como pedía fai un momento a súa compañeira, o recurso segue vivo, a sentencia segue pendente e quen levou a Galicia aos tribunais está a intentar paralizar unha medida que funcionaba, que resolveu nun ano máis de 87.000 expedientes e que deixou no peto dos galegos e das galegas vía exención fiscal máis de 114 millóns de euros e o Partido Socialista co beneplácito do PSDG e do Bloque Nacionalista Galego. Explíquenllo ás galegas e aos galegos, que isto teñen que sabelo. Mire, que políticas de corresponsabilidade e de igualdade e que preocupación polas mulleres nos queren vir vender hoxe aquí, cando co diñeiro de todos os españois, señorías, con diñeiro público pagaron prácticas que están a cosificar as mulleres, ou xa esqueceron a Jéssica, etcétera, etcétera, etcétera. Que van a facer o día 8M, señora Rodríguez? Pregúntolle, que van a facer? Que van a facer cando co diñeiro de todos que acabamos de coñecelo, con diñeiro que debería ser aplicado para políticas de igualdade e de corresponsabilidade, siguen facendo negocios familiares desde o Goberno de España? Señora Rodríguez, a muller del uno, o irmán del uno, pero agora tamén os puntos violetas, señora Rodríguez, a dedo, a mans da muller da directora do Instituto das Mulleres, tamén socialista. E ainda tivemos que escoitar fai 2 días ao señor Sánchez falar do machismo do PP. Por Santiago Apóstol, señora Rodríguez, miren, presumen de ser o goberno máis feminista e en realidade son o goberno máis corrupto e machista da historia deste país. Pero miren, a corresponsabilidade non vale con declamala, tamén hai que practicala. Señorías, practicala cando hai que adoptar solucións e practicala cando hai que poñer cartos en riba da mesa para que sexa real. E non só falar, señor Alfonso, miren, 2 datos solo. Queren saber, señorías, que fixo esta bancada? O Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, cando o Partido Popular hai uns meses presentou no Congreso unha lei completa de conciliación e de corresponsabilidade, con permisos de ata 20 semanas, con educación 03 gratuita, cofinanciada polo Goberno do Estado, en Galicia, pioneira, pero estamos a pagala solamente os galegos, con incentivos fiscais, con apoio real ás empresas. Saben que fixo o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista de Galicia? Votar en contra. Eso foi o que fixeron. Cando puideron ampliar dereitos reais ás familias e ás mulleres, dixeron que non e votaron en contra. E isto non é relato, señorías, isto é o diario de sesións. Pero hai máis. O goberno que presume de ser o máis feminista da historia recortou 50 millóns do plan corresponsables, sen diálogo coas comunidades autónomas. Hai un refrán dos nosos maiores que nunca falla, señores deputados socialistas e do Bloque Nacionalista Galego. Dime de que presumes e te diré de que careces. Iso é o que viñeron a facer hoxe aquí vostedes, proxectar as súas propias carencias. Saben canto lle vai a costar ese recurte ás galegas e aos galegos? 2,3 millóns para os concellos, as AMPAs e miles de familias galegas que vai a ter que costear o goberno galego. Así que, señorías, e vou rematando xa, hai grandes diferencias entre o modelo galego e o modelo estatal en materia de corresponsabilidade, en materia de igualdade. O Partido Popular en Galicia institucionaliza o diálogo social e financia medidas. O Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego en Madrid deciden unilateralmente e recortan. Miren, se de verdade lle preocupan as mulleres sobre as que en España maioritariamente recae a carga dos coidados e, por ende, maioritariamente piden excedencias e reducións de xornada, empecen por exixirlle a quen hai que exixirlle e onde hai que exixirlle a retirada do recurso contra o plan de choque da dependencia, porque cada mes de espera é un mes máis de cuidados
que, como ben decía vostede, na maioría das ocasións recaen nas mulleres, exixan que se repoñan, senón máis eses 50 millóns de euros que recortaron do plan corresponsable, remato xa, señor presidente, exixan ao señor Sánchez que cumpla a lei de dependencia e financie o 50% do sistema. O mesmo 50% que lle decía a señora Arias hoxe a mañá que lle está financiando ao País Vasco. Ten 3 minutos agora. Señora Rodríguez, díganos se o Partido Socialista de Galicia vai reclamar todo isto e poñerse do lado dos galegos ou pola contra, ao igual que o BNG, moi bravos aquí e moi mansos alá. Sexan sinceiros. E mire, esta bancada e este partido, señora Rodríguez, se de algo se lles pode acusar é de berrar menos e de coller menos pancartas. Pero coida e protexe as mulleres moitísimo máis que a vostedes. Máis nada e moitas gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Rodríguez da Costa. Señora Pérez, eu creo que leva moito tempo neste Parlamento e debe saber como funciona isto. A iniciativa do Partido Socialista, a que ten que contestar é vostede. Eu non teño que contestarlle a vostede as preguntas que me fai sobre todo menos sobre a situación das mulleres en Galicia. Porque esta tarde parece que os diputados do Partido Popular van increscendo e cada un ten que subir o tono respecto ao anterior e atacar máis aos diputados que temos uso da palabra e que fui moi educada, mostrei, sí, vostede non, mostrei unha situación que hai en Galicia, os datos contrastados, e vostede ven a falar aquí dunha lei de dependencia que Rajoy desmantelou, que Mariano Rajoy, M. Rajoy, desmantelou, e as mulleres galegas quedaron como quedaron. Eso, pero claro, as circunstancias que temos neste Parlamento é que as mulleres, os homes galegos, os diputados e as diputadas estamos a cobrar o mesmo, pero na calle e na rúa coñecerá a moitas mulleres que cobran moito menos que os homes. E sabe por qué? Porque igual o salario base é o mesmo, o salario base, pero resulta que os complementos que lle poñen os empresarios, as mulleres e os homes son completamente distintos. Sabe canto? Mire, escoite, 730 euros de diferencia. 730 euros de diferencia. Sí, señora Pérez, a ver se vai por a calle e fala cas mulleres galegas. Mire, corresponsabilidade é emprego e é salario digno, pero vostede parece que eso non lle importa. E lle vou a repetir uns datos, porque decía que minto nos datos. Pois como non lle gustaron, creo que é hora de que vostede escoite e diga exactamente no que outro día diga exactamente o que non é certo. Brecha salarial anual un 15,7%. Diferencia salarial media anual 4.326 euros menos que os homes. Salario por hora 15,36. Somos a terceiras por a cola no Estado español. Mulleres a tempo parcial 107.000. Parcialidade por coidados 91,3. Diferencia media mensual 490 euros nas pensións. Que lle parece? E a vostede lle parece que o que pide o Partido Socialista de avaliar unha situación como esta non o ten que facer? Porque a muller galega percibe o mesmo salario que o home, porque a muller galega non é a que sustenta os coidados dos fillos e dos pais, e porque a muller galega non precisa ningunha medida do Partido Popular e ningunha medida do Goberno galego. Entón, vostede ten que decir a realidade. Non vamos a apoiar esta iniciativa porque nos importa un pepino a situación das mulleres galegas, a situación de que perciban 490 euros menos cando se jubilan. Eso é o que lle importa ao Partido Popular. E pouco hai máis que decir. E hai outra cousa. Falaba vostede de que eu non podía falar en nome das mulleres por o que había acontecido en Madrid. E eu non quero falar de Móstoles por o respeto que teño as mulleres galegas, cousa que vostede non tivo. En relación ao Bloque Nacionalista galego, compartimos apreciacións, argumentos que puso sobre a mesa o portavoz
en materia de emprego, moitísimas delas en relación co diálogo social ten que analizar que tamén pedimos que os órganos de participación institucional non só o diálogo social para realizar esta avaliación e entendemos que o punto 3 podemos aceptarlo como engádega. Moitas gracias e nada máis. Gracias. Bueno, remata aquí por hoxe e suspendemos o pleno ata mañá ás 10 da mañá. Boa noite.